A todos e a todas, vamos a comenzar esta sesión plenaria. Primeiro punto do orden do día, bonificación do 95% da cota íntegra de impostos sobre bens inmobles, do ben inmoble de referencia catastral 15007 a 51 90 50 49 0000 JM. Propónse adoptar o seguinte acordo: recoñecer a bonificación dun 95% da cota íntegra do imposto sobre o ben inmoble do referente catastral antecito polo señor alcalde por ter a consideración de solo rústico como uso principal agrario, ano de construcción a 1975. Únicamente se require a interesado que aporte o Código de Explotación Agraria, o REGA. Aportado este, se otorgará entendida por estar debidamente justificada conforme aos requisitos que establece o artigo 9.2 da Ordenanza Fiscal Reguladora de Impostos sobre bens inmobles. En segundo lugar, notificar ao suxeto pasivo e titular da actividade do acordo de comunicación e que pon fin á vía administrativa. Hai máis solicitudes, sobre todo que están pendientes de documentación, entón, según vayan traendo a documentación, pues levámoslas no orden do día dos seguintes plenos. Non ten presa porque da maneira que o temos aprobado sería para o ano que ven, entón non é unha cousa que lles compete ahora mismo este ano para ter a excepción este ano. Queres comentar algo, se non votamos? Non estamos totalmente de acordo porque para iso fixemos a ordenanza para que todo o mundo, os que se dedican a actividade gandeira e agrícola, pois que solicitasen eso. Eu me acordo que xa hai moita xente que avisouse. O que pasa que é certo que hai que presentar o posto elector, porque entre o justificar todo o procedimento, desde aquí, pois, que teñen esa explotación, que se dedican a actividade, pois, que sacan modificados con esta cota. Sí, o mesmo. A ordenanza teñen todo o dereito do mundo, entonces estamos a favor. Se vos parece, votamos. Votos a favor? Ben, pasamos entón ao segundo punto do orden do día. Aprobación definitiva da modificación da ordenanza que regula as plantacións e as cortas de augas do Concello da Banda. Unha serie de alegacións. Unha alegación formulada pola Federación Empresarial de Serradores e Rematantes de Madeira de Galicia. A proposta é aprobar definitivamente a modificación do artigo 5 da Ordenanza que regula as plantacións e as cortas de árbores no Concello da Baña para incluir neles a obrigatoriedade de presentar un aval e un seguro de responsabilidade civil para responder dos danos que se poidan causar ao diario público nos traballos de corta de madeira. Se establece vehículos de peso máximo autorizado inferior a 26 toneladas, 1.600 euros en metálico e a prestación do seguro. De peso máximo autorizado igual ou maior a 26 toneladas, 2.100 euros. En segundo lugar, desestimar as alegacións formuladas pola Federación Empresarial de Serradores e Rematantes de Madeira de Galicia por os motivos que se expresan no informe de proposta de resolución e, en terceiro lugar, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia da Coruña. Bueno, isto era o proceso para facer a modificación da ordenanza. Se queres comentar algo, sometémolo. Non vamos a votar a favor, estamos de acordo na desestimación. Que aquí os madeireiros o que confunden é a autorización ca fianza que teñen que depositar para os estruficios e todas o que fan nas vías públicas, no diario público. Bueno, nós de vez en cando íbamos detrás deles para que, por exemplo, o seguro de responsabilidade civil ou a fianza, todo está ben. É que está, como sigamos así, dentro de pouco se non podemos nin coller, deixámonos ao seu libro de deriva de control. Está claro que o sector madeireiro ten que traballar, a Baña é, bueno, ese sector hai moita xente que ten aí o seu plan de pensións e
funciona, pero evidentemente que unha forma de intentar de que non se fagan esas desfeitas que ben comentabas ti, pois vamos a intentar con esta medida un tanto disuasoria para que tome conciencia de que sí, que usen as plantas, que son para usar, pero que despois que queden as condicións que estaban no principio. Si vos parece ben, procedemos a votación entonces. Votos a favor? Ben, pasamos á parte de control, toma de coñecemento dos decretos da alcaldía editados entre o 24 de 1 de 2020 e o 26 de 2 de 2020. Estaban as vosas exposicións, que se nos pasou. Pasamos entonces ao punto número 4. Toma de coñecemento dos reparos de legalidade de intervención municipal emitidos entre, creo que as fechas non están... Hai un error onde pone 24 de 2020 e 24 de 1. E o resto 26 de 2 está ben. Non hai reparos. Por tanto, pasamos ao punto número 5, mocións dos grupos políticos. Hai 3 mocións, entonces, bueno, pues, por orden de entrega, entregamos primeiro o Progreso por Galicia, pues, proceder a las votos. Ben, pois como ben dixo o señor alcalde, entregamos dúas mocións. Unha delas tamén ten unha erro na data, acabamos de darnos conta agora, e non é de 20 de novembro, de 20 de febreiro. Pero bueno, xa está aquí no registro, na pegatina do registro xa está correxido, está perfecto, de 20 de febreiro. É unha moción sobre as subscripcións do Concello de Baña no diario. Vou a lela. O pasado de xaneiro publicouse o primeiro exemplar de Nós Diario, un novo medio de comunicación galego impulsado por Sermos Galiza Sociedade Anónima, que se converte no único xornal impreso íntegramente en lingua galega tras a desaparición de Galicia Hoxe no verán de 2011. A edición en papel deste novo xornal está disponible de martes a sábado, contando con 32 páxinas que se distribuen en diversas seccións. A directiva de Nós cualifica este medio de difusión como un medio transparente e independente, sustentando grazas ao apoio financiero dos suscriptores e suscriptoras. Varios veciños e veciñas da Concello de Baña están traballando e colaborando para este medio de comunicación que pretende ser un medio útil para a normalización da lingua galega. É un medio informativo de referencia en Galicia. Por outra banda, tal como cita a página web municipal, o Concello de Baña dispón do Servicio de Normalización Lingüística dende o 15 de outubro de 2009, que depende directamente da Secretaría. Este servicio creouse en virtude da subvención que a Deputación da Coruña lle concedeu ao Concello. Entre as súas funcións está propiciar e xestionar liñas de información e de axuda dirixidas á rede asociativa empresarial e educativa para fomentar o uso do galego, difundir materiais que contribúan á normalización, dereito lingüístico, legislación, recursos lingüísticos, etc. Apoiar e difundir as accións que desenvolvan outras institucións a prol da normalización da lingua galega. A suscripción por parte do Concello da Baña a Nós Diario pode contribuir a perseguir estas funcións que acabo de ler. Por todo o anterior, dende o Grupo de Compromiso por Galicia, propomos ao Pleno do Concello da Baña a adopción do seguinte acordo único. A suscripción do Concello da Baña no diario para que a Biblioteca Municipal e os centros maiores dispoña de exemplares en papel para lectura e consulta da veciñanza. Aquí no propio acordo tamén poño que, así como que a aula de informática municipal dispone de acceso á réplica deste xornal en formato digital que conleva a súa suscripción. Cada suscripción que se fai, pois, é unha clave para poder acceder ao xornal ou diario electrónico. O que non sei é se esa clave persoal e preferible, que nese caso non, pois, esta parte quedaría excluída. Se finalmente esa programación sería perceptivo preguntar se se pode utilizar este xeito de forma pública e se non, pois non ten ningún problema en sacar esta parte do acordo. Polo demais, creo que é unha moción que está clara e creo que se temos un servicio de normalización lingüística que pronunciamos en lingua galega e que intentamos que a nosa lingua que sea normalizada hai un diario, o único diario en Galicia que se escribe en galego, que é transparente, independente, pois que mellor que suscribirnos a él para que a veciñanza teña acceso ao único diario escrito en lingua galega. Creo que é unha moción boa para o Concello da Baña e, bueno, espero que se vote a favor, nada máis. Sí. Por nosa parte, vamos a ter en conta eso, no sentido de que cando se fixo o servicio de... Bueno, cando se firmou o convenio de servicios de normalización lingüística,
naquele entonces estaba o que existía, non sei se era o Correo Gallego ou se era a Radio un deles, bueno. Sí, antes había o Correo Gallego. Había o Correo Gallego, sí, porque era unha das premisas que poñían era suscribirse ao Correo en Galego para que poderan disfrutar do servicio ese. Pois o servicio ampliouse tamén ao Concello de Negreira e, por lo tanto, pois, entendemos que xa que quixemos implantar e participamos en moitas actividades no servicio con outros concellos se fan conjuntamente, pois que un se diría a un diario ahora mesmo galego que ahora mesmo ves unha televisión que moitas veces están cas palabras que están, pois tamén os rapaces se van familiarizando, rapaces, maiores, todos aqueles que lean o diario, pois para familiarizarse con palabras que moitas veces nós mesmos hasta nos chama a atención, pois calquer tipo de palabra que para. Ben, por nosa parte vamos votar a favor desta moción, nos parece interesante, positiva, bueno, miraremos o último punto, como ben decías, o tema do xornal digital, a ver se é viable ou non é viable, bueno, pois Eu queria comentar, se podo, comentas o do centro dos maiores, que me parece boa idea, pero non sei se lle van dar, se non sería darlle máis salida, máis chegada a máis público que estuvera no propio concello. Quero dicir, ao final aquí va moita xente, pois, que espera aí servicios sociais, o que está arriba, vedes que pode ter máis saída se vai directamente ao centro dos maiores que no propio as instalacións do concello. A ver, cando... Pregunto. No, a ver, eu creo que sí, é dicir, aquí no Concello non é creo. Pero Non sei, pero non o sei, dicir, bueno, se vemos que non ten moita salida no centros maiores, porque ali tamén hai o xornal, o Correo Gallego, por iso dixo. Fora de cultura no Concello de Baño, pero bueno, os centros maiores poden ler, e a biblioteca, que non había outro máis, por iso non foi os que puxen. Se vemos que ten máis saída aquí no Concello, pois falamos de cambiar, non hai ningún problema. Eu decía por iso, ali, nos centros maiores hai un xornal, e aquí o Concello non creo que non merece ler o xornal, non sei, pero bueno, se están esperando... Non ven a ler, pero, é dicir, hai veces que por tempos, é dicir, que teñen que esperar para que se dé algún certificado e demais, é dicir, non veñen co obxectivo de ler, correcto, pero hai veces que fan tempo, porque teñen ben facer xestións e teñen unha espera, como o servicio de urbanismo que moitas veces ten que esperar, porque, bueno, hai outro xente, unhas dinámicas, e sí que igual non estaba mal, antes de feito había o xornal para... Bueno, pues, se vos parece, empezamos como que pusen unha moción, e se hai algún cambio, comentaron en outro pleno, e cambiamos, non hai ningún, non hai problema. O da biblioteca está claro. Sí. Bueno, pois, daquela, por unanimidade. Por unanimidade dos incluídos no pleno de... Perdón? As mocións votase incluído na sesión plenaria, votase o propio acordo. Se os parece, votamos a inclusión de todas para logo non esquecernos na sesión plenaria e logo por unanimidade metemos todas as mocións na sesión. Esta aprobamos por unanimidade. Está ben, sí. E demos cosas, vou Claro, sí, acaba, sí. Ben, a segunda moción que vou defender é a moción sobre a vía Mariana e o Camiño de Muxía. O Camiño de Santiago aglutina características que converten en un elemento destacado do patrimonio cultural galego, o seu significado religioso, o seu interés cultural e o seu potencial turístico, converten a Rota Xacobea nun recurso con potencial enorme para a xeración de actividade cultural e económica ao longo dos seus diferentes trazados. Polo Concello da Baña, como todos e todas sabemos, pasan tanto o Camiño de Santiago a Muxía, que está pendente da súa aprobación oficial na Xunta de Galicia, como a vía Mariana e Luso Galaica. A vía Mariana é unha ruta a pé, que vai dende o santuario de Monte Sameiro, en Braga, ata o santuario da Virxe da Barca en Muxía, pasando por diferentes santuarios marianos do norte de Portugal e o sureste de Galicia. En compromiso por Galicia, que estamos asociados coa vía Mariana, levamos tempo traballando na súa promoción e posta en valor até o punto que conseguimos que a primeira parada no Camiño de Muxía se xa no lugar de Ceilán, a Baña, para despois pasar por as parroquias de Barcalas, San Cidrán, Noroeste e Corneira. Nos últimos días vemos que está... Bueno, tamén toca un pouquiño a parroquia de arriba. Nos últimos días vemos que está crecendo o número de peregrinos e peregrinas que están percorrendo a vía Mariana, e nos últimos meses, dende o Concello da Baña, esforzámonos en que o tramo que vai desde a igrexa de Santa María de Portol
e a través do Concello da Baña ata o Concello de Santa Comba estivera debidamente sinalizado e adaptado para o paso destes camiñantes. Outro aspecto importante para que a Vía Mariana e o Camiño de Muxía atraigan camiñantes é poder dispor dunhas instalacións municipais para que os peregrinos e peregrinas poidan pasar a noite. A caravana arriera, con 8 carretas tradicionais e máis de 50 camiñantes, ou case 50 camiñantes nalgúna etapa, iniciou o verán pasado un acto de peregrinación colectivo pola Vía Mariana, percorrendo o tramo dende Braga a Compostela, evento que tivo moita repercusión mediática polos diferentes municipios que visitaban. Foron a TVG estivo pendiente de diferentes etapas e diferentes festexos que foron celebrando en todo o percorrido. Este verán teñen programado percorrer o itinerario de Compostela a Muxía, tramo que pasa polo Concello da Baña. É necesario que o Concello da Baña colabore para dar as maiores facilidades a este colectivo e que deste xeito decidan facer parada aquí no noso Concello. Por todo o anterior, dende que por Alicia, propoñemos ao Pleno do Concello da Baña a adopción dos seguintes acordos. Adaptar as instalacións da escola e o campo de fútbol de Corneira para que os camiñantes da Vía Mariana poden facer noite, tentando dar as maiores comodidades ás e aos camiñantes. Nós escollemos a escola e o campo de fútbol de Corneira non por nada en particular. Hai un teléfono ruido. Debe ser de mercado. Bueno, non por nada en particular, simplemente porque están cerquiña da Vía Mariana, a unhas 700 metros, outras 600 metros. Creo que son instalacións que están casi en desuso, onde que se lle busca unha utilidade, teñen utilidade, pois sí que se poden adaptar facilmente para os peregrinos e peregrinas. Valorar, adaptar estas instalacións para conseguir os permisos pertinentes que marca a legislación vixente e converter estas instalacións en desuso en lugares de acubillo para camiñantes, tanto da Vía Mariana como do Camiño de Santiago a Muxía. É dicir, nós o que queremos nesta moción é que se acondicionen para o paso en agosto da caravana arriera e que se poñen na mellor situación posible para que estes veñen con animais que teñen que descansar. E despois valorar que, segundo a legislación vixente, adaptalos de alguna ou outra maneira, porque hai diferentes formas de adaptalos, pois ben xestionados por unha entidade privada, polo propio Concello, ou por unha asociación sin ánimo de lucro, poñelos xa de forma permanente. Hai que valorar, evidentemente, diferente legislación, trámites que levan máis tempo. E, como terceiro punto, colaborar en todo o posible coa organización da caravana arriera, o seu paso por Concello da Baña. O ano pasado eran 50, máis de 50 ou perto de 50 en todas as etapas. Creo que é positivo que pasen por o Concello da Baña, que ten repercusión, que se vexa ben o noso Concello e que desa forma que se popularice a Vía Mariana, pois tamén que outros camiñantes decidan percorrer a Vía Mariana. De feito, ustedes están pasando camiñantes continuamente, de ver non chamam a peregrino que están pasando na zona, penso que é algo bom para o Concello da Baña. Entón, bueno, espero que todos e todas metemos a favor e nada máis. Me podía facer unha aclaración. O primeiro punto, dices, adaptar as instalacións das escolas do campo de fútbol de Corneira para que os camiñantes. Que refere a esa caravana que vai haber en concreto? Aquí refírome ao que pongo aquí, adaptar as instalacións da escola e o campo de fútbol de Corneira. É dicir, adaptar, pois poñerlle unhas duchas no campo de fútbol, creo que xa sabía, pero ahora non sei como están, que hai tempo non vou por ali, o seguinte día estaba cerrado, tampouco non vou entrar en algo que non ten permiso. A escola tamén adaptala para que podan poñer os colchóns de forma provisional para que os da caravana arriera poidan facer noite tamén. É certo que vou pasar eu tamén unhas condicións que eles necesitan, cando se saiba cantos animales son, que tipo de animales son e como teñen que estar, o comentarei e adaptar. É dicir, o que podemos facer agora é mirar como están as instalacións, sobre todo as duchas do campo de fútbol. Eu propuxen, falando con esta xente da Vía Mariana, que no campo de fútbol que adaptáramos para que eles puderan poñer tendas de campaña en pleno mes de agosto. Normalmente fai un tempo, agora neste tempo sería inviable nesta temporada, pero en verán creo que está ben. E despois a escola de Corneira tamén, é dicir, mirar se pode poñer alguna, creo que hai un espacio que tamén se podería acampar, e dentro, evidentemente, con colchóns, pois poñer nas mellores condicións posibles para que a Vía Mariana, para que a caravana arriera pois faga noite nese espacio. E despois, como ben dixo, estamos en un punto de valorar que esas dependencias as sirvan de forma permanente. Sí que hai que mirar que forma de xestión queremos. Eu estive mirando aí moitos albergues que queren nacer a raíz da Vía Mariana e do Camiño de Santiago a Muxía.
De feito, en Baíñas hai un que é de xestión municipal, pero tamén hai outros que levan entidades educativas ou culturais, sin ánimo de lucro, que é moito máis sinxelo, tamén poden sacar un beneficio estas asociacións para o seu labor cultural. Será o primeiro punto. Eu dicía porque no primeiro punto eu creo que sería ben marcar en certa maneira de poñer a adaptar na medida do posible. Quero dicir, porque se visamos adaptar as instalacións que é un abanico moi grande, ao mellor, se nos exige unha serie de requisitos, económicamente non temos capacidade. Por iso decía... A Vía María non vai existir nada. Bueno, a ver, todo vai depender... Eu refírome de poñer a adaptar na medida do posible, para que non haxa despois, non leva a confusión de que se as instalacións necesitan uns requisitos especiales de sanidade ou de alguma cousa e nos metamos nun problema que entendo que non será o caso. Pero, bueno, por iso eu decía de adaptar na medida do posible as instalacións das escolas e do campo de fútbol de Corneira, por iso te preguntaba se era en concreto ahora para o da caravana esa. A legislación que regula unha acampada provisional é completamente diferente a que regula un albergue do Camiño ou calquera albergue turístico. Evidentemente, se é unha albergue provisional e que ten condicións maiores, relación de que ter un X número de duchas, ten que ter tal, unha provisional non. Por eso, neste primeiro punto sí que me refiro a caravana arriera de forma provisional, pero si é certo que con unha pouca inversión, unha pequena inversión, podese deixar unhas instalacións boas e idóneas, pois que se poden utilizar incluso para máis actividades incluso do propio concello. Vale, claro. Andrés, si queres comentar algo? Sí, por nosa parte, estamos de acordo nesta moción porque xa participamos hai tempo, participamos en reunións de seguimento da Vía Mariana, xa todas reunións con Iria Flavio, todas reunións en outros sitios, e, por lo tanto, desde aquela tamén nos indicaron un poquinho xa hai máis de un ano. Hai un ano, foi agora de febrero. Cando fui a reunión de Iria Flavio, por febrero, sí. Bueno, en Muxía, pero entendemos que debemos, bueno, pues, a que por unha parte pasa a Vía Mariana por o noso concello, así o señalizamos e así queremos estar incluídos en esta dinámica, pues adaptar un pouco as condicións. Nos propusemos, en que entonces, cando dixemos, a Escola de Corneira era unha delas que propusemos, porque tamén, depois, cando viñemos a animar, estaba Ceilán, estaba o campo de fútbol xa dixenos anteriormente en algún pleno que estuvo durante o verán, pues, algún peregrino que pasa por aquí para desluchar, deixalo nas condicións que mellores posibles con duchas e todo eso, que penso que algúns arrancaban, outros depois se poñían, está cerrado, e podes poñer, deixar a porta aberta para sacar que cosas. Por lo tanto, me parece unha boa iniciativa, nos apoiamos totalmente porque é unha maneira de pouco de promocionar turísticamente, culturalmente, pois esta nota. Por nosa parte tamén é positiva, vamos a apoiar, votar a favor. De feito, bueno, neste pouco tempo que levamos no goberno señalizamos o camiño da Ruta Mariana para que estuvera identificada e clara. Evidentemente que é unha cousa interesante para o concello, para os veciños e para todos aqueles peregrinos que fagan este trayecto. Entón, pois, vemos o positivo e votamos a favor. Por unanimidade, entón. Sí. E agora queda unha moción do Partido Popular que presentaron a última hora, creo que tenes copia tamén todos, non? Cando queirades. Levamos un cachiño, como todos tedes copia, salto máis un pouco a parte intermedia. O Grupo Municipal Popular do Concello da Baña, con arreglo disposto no Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, desea levar ao Pleno Municipal a seguinte proposta de moción: a Axenda 2030-2030 para o desenvolvemento sustentable, impulso o compromiso da comunidade internacional a través do Obxectivo 5º para o logro de igualdade de xénero e empoderamento de todas as mulleres e niñas. Extraordinarios, como se fixo no anterior, que se cambiou, o horario lo estamos respetando as 8, que son extraordinarios, evidentemente, temos que casar os horarios, o secretario temos por acumulación, e temos que casar os horarios para que case máis ou menos. Non se nos está avisando o día antes, estáse vos facendo a convocatoria con unha hora. En canto ás mesas de contratación, estáse facendo as convocatorias, hai días que, insisto, lo mismo, temos que casar horarios.
Ten que ser as 8 da mañán, a empresa, neste caso, nesta mesa que te refieres, estamos falando dunha adjudicación de casi medio millón de euros, pons as 8 da mañán, eu creo que calquera empresa que quera participar nun concurso de medio millón de euros, se ten que vir aquí ás 8 da mañán, eu non vexo que sea un problema para as empresas. Unha empresa que me distima unha adjudicación de 30 ou 40 euros, pois, olha, o mellor non se levantan da cama para vir. Pero con medio millón de euros dunha adjudicación, entendo que as 8 da mañán é unha hora normal de empezar a traballar, non lle vexo complicación. Eu non digo horario normal, pero O mellor non é horario que a ti che No, pero me parece como mesa de contratación ás 8 da mañán me parece un horario empeza máis normal. por un principio. Ti dixaste primeiro que había que cambiar por culpa de que intentar meter o tema da contratación para o pleno ordinario. Empeza por aí. Non foi así. Non foi así porque se que non daba tempo. Sí, cambiouse para entender. Pero por que se cambiou ás 8 da mañán unha mesa de contratación cando se pode facer ás 10? Pero vamos a ver. A ver, por qué? Vamos a ver, se se convoca a mesa de contratación, ahora só falta que a vostede o teña que chamar por teléfono para que me diga a hora da mesa de contratación. Bueno, así Eu entendo que non. Pero si as outras- Vamos a ver. As outras fechas que continuamente ás 12 da mañán ou É que estou dicindo que temos que casar os horarios, que temos que casar o horario co secretario que este aquí, porque como ben sabe, que é un día a semana, entonces, para aproveitar o día que ven o secretario, fixemos a primeira hora, o miércoles Non me ás 8 da parece- mañán, que é unha hora máis que normal para calquer traballador, o sea, en jornada laboral, non estamos poñendo un horario de mandar vir aquí a nadie ás 4 da mañán. Entonces, para que criticaba cando poñemos os plenos ás 2? Vamos a ver, eu estou... É que estamos no deseo. Vamos a ver, os Además, hai unha cousa. sempre os criticamos e nós desde que chegamos aquí o pleno ordinario Sí, pero establecemos a crítica de antes vale para de ahora. Vale para de ahora. O que non vale pode para vostede andar cambiando. é marcarnos a hora das comisións, porque non pode. Hubo unha época onde a marcaba, porque vostede era o alcalde, marcaba as horas. Ora, neste momento, vostede non ten a capacidade de marcar os horarios das comisións informativas. Non é capacidade, Antonio, Bueno, pues, estou dicindo, nós temos que adaptarnos ao horario de traballo do Concello. As 8 da mañán é unha hora máis que normal para facer unha mesa de contratación. Podes poñer de noite tamén, hasta con noite. No, de noite sería fora do normal. No, fora do normal. E non podrían ir as empresas. Intente, na medida do posible, pero cambiar un pleno ordinario. Fai pleno ordinario, non hai regionalidade. Eso non ten nada que ver co que me está dicindo. Sí, Cando se cambia un sí, pleno ordinario, sí, sí, cambia, sí. Estamos falando agora da mesa de contratación. Eso foi unha, pero tamén houve outras dúas, outra houve a Comisión Informativa ás 6:30, que non cumple as 48 horas, vamos a ver, Eso non vou discutir. Ora, os horarios temos que adaptarnos aos horarios. E incluso intentas un día chamar para que o pleno que anulaxe para anulalo, para facer o coincidir que as mesas. É dicir, se queres anular 4 plenos seguidos, non podemos ao final. Vamos a ver, o intento era para non facer dos plenos. Pero cal é o problema de facer dos plenos? Señor, espera un momento, a ver, deixe-me contestar. Eu chameinos si querían facer o cambio. Chamei e consultei, dixeron que non hai ningún problema, facemos dos plenos, xa está. Non sei cal é o problema de facer os plenos. Non sei, a que ten non ten outra cosa, non hai ningún problema. Porque depois vamos ao gasto tamén, entendes? Bueno, vamos ao terceiro punto. É dicir, eu me parece a mí que eso non é a problema de que estamos nun desfile de horarios que se pode acomodar as comisións por mañá ou por la tarde, como queira, pero non 10, outro día 8, outro día tal. Insisto, que temos que adaptarnos ao horario dos traballadores. Pero dos traballadores que hai. Neste caso do secretario, dos funcionarios, etc. A ver, non vamos a poñer sempre o secretario de cabeza visible. Pero non poño Que non tens culpa ninguna, non tens culpa ninguna, claro. Parece que é descargar todo. Eu antes de convocar a mesa, pregúntolle ao secretario que é o que ten que vir aquí, e como sabedes, están agorada, que horario lle ven ben. E dentro do horario que marca, que me di que lle ven ben, pois eu marco esta hora ou outra hora. E insisto no mismo, unha mesa de contratación de un valor de en torno a medio millón de euros ás 8 da mañán, a mí parece que o que este interesado ven ás 8 da mañán. Daquelas xa tiñas a convocar, porque xa non cumpriches o 18, confío 20 de tipo. Entón xa non veñas con este que xa pasada de fecha. De acordo. Pasada de fecha, non? Que pasada de fecha? A ver, se xa pedín a prórroga, tiñes a prórroga xa encima da mesa, ou por menos verbal, ou non sei como, entón xa non o 18 xa pasada. Pero que ten que ver ca hora, que pasara o día? Que non é usual porque non era urgente para fazer as 8 da mañán. Pero estou dicindo que vostede considera que as 8 da mañán non é hora, eu considero que sí, que é unha hora para traballar. Non fui así. Non fui así. Foi que había que o concejal tiña que marchar e depois ao final estar aquí hasta as 8 da tarde. Pero vamos a ver, Entendes? insisto no mismo. Vale, as disculpas son vanas sempre. Entonces, eu paso ao terceiro punto que é que tamén pedimos
porque está tamén publicado, está en xulio de 2018, que se cumpla o establecido na ordenanza de sustitución do personal dos servicios sociales, donde dice que hai que actualizarlo anualmente as listas. E non se cumple. E non se cumple. Algo que protestabas airadamente sempre antes e agora non o facedes. Antes estabas continuamente, cando había unha situación, facendo. E agora non o facedes. Ou non sabes que tedes aí a publicación que está no mes de xullo do 2018? Pois digo. E a cuando aí. Moi claro. Entonces, que falabades antes de que non se facía, non se facía. Non o cumplides. Agora sí que está escrito, publicado. Entonces, por tanto, pídovos que se cumpla eso. E non se cumpliu. Sí. A ver, la decisión de llamar por la lista fue de Secretaría de Intervención. ¿Por qué? Primero, la ordenanza no establece cuándo hay que... Dice anualmente. Pero no pone cuándo. Pero luego se plantea otro problema. Tú puedes actualizar la lista solo por si alguien quiere dejar la lista. No puedes aumentar ni la puntuación, no puedes. ¿Por qué? Porque el tribunal selectivo, en el momento que se crea la lista, cesa sus funciones. Y tú, para establecer una nueva valoración, tienes que constituir un tribunal, es decir, tienes que iniciar un nuevo proceso. Entonces, lo que se hizo, el criterio que se hizo fue llamar, se tomó el criterio que se hizo en Secretaría de Intervención fue hacer un mínimo de 3 llamadas en momentos distintos por orden de puntuación en la lista original y preguntarles expresamente, primero si querían venir a cubrir esa plaza y en el caso que dijesen que no, si querían renunciar a estar en la lista. Entonces, de las 2 primeras personas o 3 primeras personas que tenían otro puesto de trabajo, entonces no les interesaba. Que querían seguir en la lista, pero que no les interesaba. Pero lo que no puede hacerse ahora, porque no hay tribunal constituido, es valorar nueva documentación que aporten. Ahora se tiene que iniciar un nuevo proceso. Yo esta consulta a donde la hizo fue donde corresponde política social. Y es preceptivo y obligatorio actualizar anualmente, claro que no dice cuándo. Pero actualizar las listas, es decir, que están unas listas ahí y está, pues a lo mejor uno le interesa, otro por cierto cursos durante un año. Pero eso significa que tienes que constituir un nuevo tribunal para valorar. Se abre un plazo, es decir, durante el año se abre un plazo, no hay que esperar siempre a la sustitución. Nosotros nos vimos obligados aquí a hacer todo eso y desde de aquel lado nos estaban criticando que por qué no apurábamos. Y estábamos haciendo durante julio y durante agosto, que entró en agosto, todo en verano, para hacer eso. Eso sí, así, no que te lo digan aquí. Pasa que ahora, claro, se pone que ahora no se hace. No digo, no estoy negando que te reprochasen a ti como padre, no. Estoy diciendo que yo como secretario considero que eso no se puede hacer. Que es ilegal abrir un plazo para que la gente aporte documentación, que eso puede conllevar que se modifique el orden de puntuación en el proceso selectivo originario y eso tienes que constituir un nuevo tribunal, dar un plazo e incluso gente que en ese momento no se presentó que se pueda presentar. Eso, porque si no estás vulnerando los principios de igualdad, capacidad, mérito y publicidad. 4 principios constitucionales. Pero yo te entiendo de que lo que quieres decir, pero yo te digo que en otros concellos, en varios, fixeron isto mismo actualizaron a lista, pero van actualizando. Non dicen que teñen que ser agora porque tiñen que dar unha. Podes facer antes, ao principio, podes facer no verano, podes facer cando se quede. Como siempre te digo, Andrés, yo respondo por mi criterio. No por bueno, pero es que el criterio es que antes... Que yo asumo la responsabilidad de que esta decisión... Porque está claro que se fixo que dixo a Secretaría que a persona que pediu a excedencia, neste caso o día 28, o día 28 non veo traballar, e o día 28, déxame falar, por favor, a persona que pediu a excedencia o día 28 finalizou, e o día 28 había unha persona xa ocupando o posto e non houve ningún tipo de problema por falta de asistente neste caso. Eu non digo que xa o problema, digo que debemos cumplir, está publicado, para actualizar, nada máis. É o que estou dicindo, non porque entre un e outro hai que hacer o secretario. Bueno, eu digo porque este está consultado é así, porque senón, pues, para eso están as listas e hai que cumplir o que hai que cumplir.
O cuarto punto, ou a cuarta pregunta, é unha pregunta que eu fago, que está publicada no Boletín Oficial da Provincia. Cal é o motivo da pérdida de axuda no financiamento do gasto corrente de servicios sociais da Diputación de Coruña, cando temos un montón de horas a maior persona? Contestarei no seguinte pleno. Pues mira, porque está publicado, O quinto punto é que desde o pasado día 11 de febreiro, fecha da convocatoria das eleccións autonómicas do Parlamento para Galicia, temos que respetar o período de sombra establecido para estes casos, para todos, e nos está a facer, nos está a cumplir, por menos hasta feira dos días. É o que poñemos de manifesto. Si considera que non se cumpliu algo, aí está a Xunta Electoral, presenta a correspondente denuncia ou demanda ou que sea. A mí me gusta ir de cara, xa te dixo no outro día, non como andade facendo. Eu digolle, si ten algo que objetar ou que se fixo desde a alcaldía, presenta a correspondente de la alcaldía e de la concejalía. De la alcaldía e de la concejalía. Presenta a correspondente demanda ou denuncia na Xunta Electoral. Eso quero que o sepa, que así sabe. Eu digolle que o presente. Esta pregunta, o pasado pleno preguntei pola redacción das obras do Plan Marco do 1920. Contestoume, máis acordado perfectamente, non está ata, pero non podía estar aí, si considero que estaban feitas. Bueno, non sei que den agora tanta prisa, en 2 semanas de empezar a correr, para facer, é certo que tuvo uns 15 días vos. Eu digo que o importante agora non é correr, xa está certificada, xa está toda esa historia, o 50% facer as obras como corresponde, como está no proxecto. Vertelas correctamente e non andar a correr e a pasar. É o que digo, porque se está a facer así e non hai tanta prisa agora, cando corresponde, cando estén terminadas, certifícase correctamente e que veñan a facer a inspección cando corresponde, pero o primeiro era o primer paso e non se cumpliu con esa prisa. Primeiro critícanos porque non se fixeron. Viñeron aí 15 días. Non foi así. Escoite, déixeme falar. Bueno, pero non digo só que non dixe. Pero escoite, déixeme falar, despois fale vostede. Primeiro criticóusenos porque non estaba feito, porque non sei que, non sei canto. Viñeron aí 15 días de bo tempo e non é que eu fora a correr facer a obra. É que as empresas aproveitan que hai bo tempo para desempeñar os seus traballos e facer as obras. Non é un problema, neste caso, da alcaldía. Eu entendo que as empresas fan os traballos teñen que quedar ben e para iso vai haber unhas certificacións dun técnico que será o que verifique o que certifique se os traballos están ben feitos. E ademais, vostede sabe que neste caso o HDR levanta un acta e se non están as cousas ben, non vale. Entón, quero decir que a empresa ou as empresas que estuveron traballando, que esos 15 días traballaron arreo, evidentemente, supoño que para eles, pois, cando eles ven o bo tempo, traballan arreo. Que as cousas teñen que quedar ben, evidentemente que teñen que quedar ben. E cando se acaben as tarefas, para certificalas, hai unha persona que é o encargado, un ingeniero, irá a revisar, que este todo certificará e despois, como vostede ben sabe, ficará o HDR, levantará un acta e se está a cousa ben, está ben, e se non está mal, hai que rectificar. Pero quero poñer de manifiesto, non o que dis ti, nin que dixen eu. Dixenche que cando se tiñe que certificar o 50%, certificouse sin estar feitas as obras. E non digue, que dixaxe si considero. Eu non fun facer as certificacións, se hai unha certificación, hai unha persona. Foi o que dixen, e agora non o fez o tempo, está de acordo que teñen que facer as obras. Pero xa non se fixeron o 50% atrás, e agora había que ganar o tempo, non fai falta ganar o tempo. Non é ganar tempo, esa cousa das empresas, Andrés. Eu entendo que é normal, que llevan 15 días sin chuvia e que apuren os traballos. As empresas había que apurar en un seu momento tamén cando hai que facer o 50% dos plazos. Como sabemos, hai que cumplir os plazos. Esa que me pregunta, solicitamos que se repoña parte da baranda que foi roubada, que foi extraída, como queira chamar, de ali no cruceiro entre 8 e 7. A oitava pregunta, solicitamos tamén unha urxente actuación no bacheo das estradas municipais, pois estánse poñendo deterioradas totalmente, por tanto necesitan que se acometan os traballos necesarios para que non abran máis os buratos. Coméntolle, eses días que estuveron vos, a nova cuadrilla facendo labores de bacheos, de pequenos baches que había, como vostede sabe, se está mollado non se poden facer as tarefas de bacheo por culpa de que non agarra o alquitrán. Entón, temos preparado outra seguinte remesa no momento que cambie un pouco o tempo, un par de días que veñan vos, que quede seco, e continuar co bacheo. A novena é petición de varios vecinos
de distintas parroquias tamén, onde se realizan actuacións de obras que xa están licitadas e que estaban xa previstas dentro do porto do ano pasado, do 2019. A ver, resolver que a dirección de obra, que hai algún detalle que moitas veces no proxecto está ou non está, ou mellor é unha pequena cousa que hai que facer, ou sobra nun lado e se mete moito, en obras tanto na costa, porque creo que foron ali, en Rial e en Corneira. Porque, a ver, eu poño sobre o exemplo de Corneira, pero podo o exemplo de Rial, claramente, que empezaron a limpiar as zonas máis radiantes, por exemplo, había preso da man dereita, que xa ao pasar así a 50-60 metros, como non se actúa aí, que non importa que se bota o aglomerado, se o presa vai a agua, que teñen a finca alquilada a Cuma de Mazaricos, e vai a agua todo por medio da carretera. Eso vai a actuar aí. Eu pregunto, esa actuación está contemplada no proxecto? Esa actuación está contemplada. Entonces actuarán aí. Quer decir, eu, a ver, o proxecto, só define a palabra, é o proxecto. A ver, o proxecto fixo se fai un ano, xa e pico. Se agora nos vamos a teñer o que se fai un ano e pico, hai cosas que mellor apareceron agora porque... Eu pregunto, eso en concreto que di está contemplado na obra do proxecto? Sí, eso está contemplado, non hai ningún problema. Hai que contemplar, hai que falar cos veciños, porque ali é unha presa de rega. Entón, a mellor os veciños tamén poden poñer alguna objeción. Igual que na parte de arriba pasar a ponte, pues, da amplitud, e na parte final hacia a pena, pues tamén ali onde están os árboles, colleron os tramos ali. Es decir, para coller o necesario. Sí, pero eso está no proxecto, pero ao mesmo tempo é cos veciños, falar cos veciños, porque esas cousas son os que teñen esas pequenas dudas, que muitas veces é como en Corneira, si está no proxecto, pero no proxecto está botado aglomerado, pero botas o aglomerado, se botas ali onde están as tabernas, igual levantas os 5 centímetros e vas encima deles, é dicir, é necesario escarificar, é necesario buscar arrasante, é necesario facer ese tipo. A ver, son cuestións técnicas que non hai cuestións de... Pero entendo que, supoño que os proxectos que están redactados, contractados por usted no anterior goberno, entendo que se contemplarían esos problemas, non? A ver, os proxectos están aí... Está contemplado no proxecto de Corneira facer un rebaixa ali? Está contemplado no proxecto que hai unha partida para a descalificación, claro que hai. Entonces non vai haber ningún problema. Vamos a ver, o problema está en hai que falar ca xente para que vexan os problemas de que poden solventar unha vez que se fagan as obras. Ahora hai remedio, despois non hai remedio. A vez que se fai, ese é o que eu me explico, e os veciños son os que están dirigindo. Por lo tanto, eses temas son direccións de obra, pero son direccións de obra, que é o técnico que ten que resolver, e o que ten que buscar tamén solucións. Vale, pois non hai ningún problema. Siguiente pregunta, que vamos na 10ª. É unha pregunta que xa preguntei, pero non estaba antes, é como está o tema do personal? Que tanta prisa tiñades vos, que tal, non me viña en Santece, para dar cumplimento a Santece que veo. Estamos, como dixen antes, que esteña unha reunión, falar do tema e aclarar a deixar isto un pouco xa en candelero, porque tamén está o personal da brigada onde houve un escrito, xa fai máis de un mes, non contestaches, cal é a solución que se lle dá? Comento. Entonces, o tema de como está a día de hoxe, pois está que temos, como vostede ben sabe, unha débeda de máis de 300.000 euros con esta xente, a parte do recargo do 20% das cotas da Seguridade Social atrasada desde o 2015. Partindo deso, de que non temos capacidade de facer ese pago, que temos que pedir, facer unha operación de tesorería e pedir esos cartos, eu xunteime cos sindicatos e cos traballadores, fai escaso 20 días ou sei. Igualmente non quero concretar si 20, si 25, pero bueno, hai pouquinho, viñeron facer unha visita aquí, despois falaron aquí no salón de plenos co personal. A día de hoxe as cantidades están xa tasadas, faltábamos 2 empleados, que hai unha pequena diferencia no que o abogado por parte deles califica e o abogado do Concello entende, pequenas diferencias, estamos falando de 500 euros nun caso e os abogados untarse afinar esas cantidades, os traballadores firmar un preacordo, digamos, de cantidades para establecer o contido total para solicitar ese préstamo e facelo efectivo. En canto aos traballadores da brigada, presentaron uns escritos conforme que reclaman que a día de hoxe non están cobrando o que deberían de cobrar, igual que os anteriores traballadores, xa que non se corresponde a nómina con ningún convenio colectivo do sector. Presentaron incluirse no sector de convenios de despachos o mismo que esta xente que presentou a denuncia, falouse con eles, un deles sí que encaixa nese convenio, os outros da brigada evidentemente non encaixan nese convenio, entón presentaron unha documentación que non é correcta
falouse co abogado correspondente, neste caso destes traballadores, para que rectifiquen esa petición e se adecúen o convenio, neste caso, que tenían que estar. Evidentemente, a Brigada Municipal non pode estar no convenio de despachos e oficinas. Unha vez que teñen a documentación, está en máis de... Bueno, ainda non nos entregaron a nova proposta do convenio que deberían de adherirse. Unha vez que non o entreguen, o abogado ten orden de revisala, se está correcta, admitir a negligencia que leva facendo o Concello dende fai moitos anos, actualizar a nómina e pagarlle os atrasos correspondentes. Eu quero decirvos de que aquí non foi en boca miña, que estaba, naquele entonces estaba o homólogo de aquí de Almiro, que era o anterior secretario, o que explicou el, determinadamente, que unha vez que viña a sentencia ao tema das oficinas de despachos e para o derecho do domicilio, é regularizada a situación de todo o outro personal, para non andar cada un na súa área metendo a denuncia. Porque o único requisito para poder reconocer os dereitos era que viñera do concello. Non podía ser, e aquí está Delmiro, que parece que se non quixéramos facer nós por lei non había, nin legalmente podíamos facer. Era o reconocimento por parte dunha sentencia. E así se fixo. E non se anduvo facendo ningún tipo de trámite, anduvo se colaborando, é certo, isto vai lento. O que non pode ser é que agora a esta xente hai que dar unha contestación. Que eu desde aquí propoño, e daí queremos resolver a deixar isto xa un pouco xa a un lado para que todo o mundo esté tranquilo e que leve a correspondiente. O que non pode ser é que se lle mande un escrito e non lle conteste, por decir yo... Estoy dicindo que se lle contestou. A mí parece increíble, Andrés. A quen lle contestou? Contestei personalmente, falei con eles. Non, a quen lle contestou? Contestei personalmente, falei con eles, con a cuadrilla. Personalmente, se mandan, escoite, pero se mandan un escrito, o normal é que lle conteste por escrito, porque hai un plazo que é un mes, porque senón agora entrará hecho outra vez o abogado por parte deles a facer outro escrito. Pero que estou dicindo que me puse en contacto incluso co abogado para dicirle que estaba mal presentado o escrito, que van volver a presentar, ainda non o presentaron. Entonces, parece increíble que vostede, con este problema dentro do 2015, que non foi capaz de resolverlo, venme dicindo que temas judiciales, e agora que temos que facer frente a uns intereses dun 10%, pero vamos a ver, a un 10% das cuotas da Seguridade Social por os atrasos, e agora que me veña dicindo que aseguicemos o tema, é que me parece increíble. É máis, é máis, dígolle que os traballadores están todos avisados, están todos ao corriente de como está a situación. Por parte dos traballadores non hai ningún inconveniente por parte deles. Todos non. É que xa me parece todos non, pero a mí o que non me parece é que ti que pensas que os demais non queríamos dar, se non podíamos antes porque estábamos atados, digo que a única fórmula, e ti sabes o que te dixeron aquí, e dixo o secretario en viva voz, e varias veces, e dixo o que era para uns e o que era para outros, e que era a regularización de que todo o mundo estuvera regularizado nas súas áreas ou nas súas categorías. Iso é o que se trata. Ahora, eu digo che o que me dixeron a min, que isto non lle chegou. Si dixeche personalmente, sí, pero ti sabes que xa hai un escrito, conteste, pois mira, está mal formulada, facío de novo. Eu insisto no mismo, que me parece increíble que este problema que se generou dentro do 2015, xa un problema que é un problema que agora que veña dicindo, que me parece increíble. Increíble non, buscar solucións. Sí, que ya estamos buscando. Sí, porque hasta ahora non se buscou solución. Os sabéis o que se busca. Claro, exactamente. Dice. Increíble. Sigue, por favor. O punto. Solicitamos se hai un parte de existencia de usuario do servicio da Baña de Madeguladores. Hai un parte de existencia? Sí, claro. Hai, porque se é que existe, pregunto aquí, pois últimamente nos consta que apenas existen usuarios para este servicio, estás a pagar un servicio do que están casi sin facer. Vamos a ver, hai partes, como se están dicindo, é un servicio que se fai, cantos hai está casi sin facer. Eu digo últimamente, cantos rapaces van ali ao servicio de Como se hai un solo, Andrés, xa se falou. Hubo momentos de 7, hubo momentos de 2, sabe? De ningún. Semanas de ningún. Habría momentos. Semanas de ningún. Habría momentos, sí. Ningún. Ningún. Sí. É un servicio, pero que é un servicio, que lle digo máis, é un servicio que sabíamos desde un principio que vai ser deficitario. O Concello non está aquí para sacar beneficios, sino para servir aos veciños. E só co que aforramos, déixeme falar, só co que aforramos en cambiar o servicio de telefonía
xa dá para pagar todo o ano. Cando había 14 líneas de teléfono móvil que non as usaba nadie, se estaban pagando 30 euros todos os meses. E vostede ven dicindo ora un servicio de madrugadores que é beneficiario, que se me falar que é beneficiario para os veciños, me ven dicindo que si 400 euros. Mira, acábanos de chegar hoxe, vou dicir máis, mira, unha demanda, unha demanda, por un valor de 84.000 euros, vale? Espera, deixeme localizar, que teño aquí. Mira. Aquí está, de 84.859 de débedas que ten o Concello con Excavacións Castros Agra SL por excesos de obras, vale? Pero é que o máis por iso que se presentou, non, xa sei que vostede non dirá, pero sabe a canto ascende o que temos que pagar e o que vamos pagar? A máis de medio millón de euros, todo débedas que vostede, coa súa gestión, deixou no Concello. E agora vennos dicindo que o servicio de madrugadores, o cal temos que apoiar, sea como sea, porque, ainda que só un neno use unha vez a semana, é unha forma de garantizar que o noso colexio, o colexio da Baña, siga con alumnos e non marchen para outros concellos. Oita, que ti non te haces a No, pregunta. eu a pregunta entendo. A pregunta non a teñas que acabo de contestar. A pregunta era se había justificación dos rapaces que... E hai partes. Si quere copias, así é xuntar. Sí, pero digo eu, que o servicio, pagas o servicio por o que se sirve. No, pagas o servicio por un mínimo de 10, ese é o contrato, Andrés. Vayan 4, vayan 2, vayan 6. Xa sabías que non iba a haber, só sabías. Correcto, pero aprobouse así. E vostede votou a favor. Sí, pero vamos a ver, se hai semanas agora, hai semanas que non hubo ningún, é como moito un. En canto a iso que diste, vou eu contestar moi rápido. Non, contesto, digo que claro, se ti me encontras, e iso está aí, se hai algún informe, porque son 2007, Sí, que 2007, 2017 tamén. 7, van 13 anos, sí, agora acordase Santa Bárbara cando trona. Agora cambiaron o alcalde e agora quero cobrar, vale. Non sei, eu que sei que aquí vemos xulgado 84.859 e sumamoslle o que había sin pagar, como a festa dos maiores de 2 anos atrás, como o servicio de autobuses aos rapaces do instituto de 2 anos atrás, como o reto extraordinario que tuvemos que facer para pagar todas esas facturas de máis de 1.000 euros. A mí o que me parece é que o servicio de maiores, eu expliquei, é que eu explicaron máis claramente a persoas que somos titulares. Estaban sin pagar 2 anos, señora. Vamos a ver, se non presenta a factura, como lle vas pagar por problemas internos? Estaban sin pagar. Sí, é reconocido, é reconocido, sí. E pagamos. Pero claro que hai que pagar. O que levamos pagando de atraso, de atrás, da incorporación, ascende a medio millón de euros. A mí o que queres que confunde, sí, non, ti de medio millón falas porque queres cubrir eso. Agra, é ir ao juzgado onde queira. A ver quen é o técnico. Ponciano Neto, 17.000 euros pendientes de pagar. E virá máis. 12.500 pendientes de pagar por excesos de obra. Todo por excesos de obra. De facer proxectos, e nos proxectos, como non chega despois, dalle bota aí 2 tubos máis, asfalta un pouco máis aquí. E todo suma. E a xente, cando fai un traballo, hai que pagar despois. Hai que pagar. A mí o que me doi de todo isto, que veña agora, a sabiduría, de que depois de 2007, 2008, 2009, sin ningún informe técnico, nin de intervención, porque senón, que te digo... Só dirá o xulgado, se temos que pagar ou non. Non só dirá, claro. Para contestar, podemos contestar. Se recabamos, eso é, sí. Para empezar a demanda está aí. Vale, está ben a demanda. Que aquí todo mundo ten dereito a cobrar, pero fan traballo. Cando nos entramos no ano 95, Ponciano Nieto, quero que o sepas tamén, Ponciano Nieto, tamén veu e presentouse aquí, e daquela non había nin contrato, non había nada tal, daquele desmonte de 36 millóns e pico de pesetas. O problema é que aquí hai facturas, vale, as facturas que elas presentou, eles, claro, sí, e os aumentos tamén. Informes técnicos, e as obras están feitas. Informes técnicos non hai ninguno. Xa veremos. Bueno, dime, preséntame alguno que hai informe técnico. Xa veremos. Presento. Xa veremos. Non digas que hai informe cando non hai. Eso é unha mentira. Bueno, vale, si os hai. Non digas o que non hai. Xa irá o xuez. Vale, pero é así. Vale. Protestar podemos protestar. A denuncia está aquí, con contencioso administrativo, 84.859.000 euros. Agra Castro. Entonces, é dicir, que aquí pode presentar o que queira. Ponciano, 17.000, o Viga, 12.500. Pendientes de pago, o ano pasado. Per que? O Viga presentou aí, ti dixéchelo, fixo obra, non que certifico técnico, fixo aumento. Pero te dicen todos, Non, está claro, que traballa, que cobrar. Bueno. Os aumentos hai aí algún de 2007 que me dicen que quero saber o de onde son. Depois te direi. Que deso só conozco eu eso.
Esa se lle dixo por parte de aquí do secretario anterior que non tiña derecho porque non tiña forma. Dixo o secretario. Bueno, Ahora, vale, vai polo juzgado. O contencioso que hai aquí. Vale, pois xa está. A seguinte pregunta é, facemos chegar a queixa de veciños, para decir, que outro día, no local social de Laños, hubo unha comida, non sei que veu por un santar, cortar a carretera. Onde souber unha excepcionalidade, un enterro, unha procesión, unhas festas, algo que se fai con algo concreto, por un santar, me parece a min que non é idóneo, nin é de sentido común, cortar a estrada. Me parece a min que iso é... Me parece a vostede, é un contexto de a Asociación de Veciños solicitou nos facer un corte ali porque iban facer unha comida á Asociación de Veciños, eran cerca de 100 personas, onde había nenos, xente maior, e solicitou facer o corte con un desvío provisional, que se ten feito outras veces, e me pareceu unha cousa normal, para evitar un peligro. Aquela carretera ten certo tráfico, non hai arcén, non hai aceras, para evitar males maiores decidiuse acceder ao corte de tráfico, justificando o desvío sin alterar en ningún momento a circulación dos coches. Inconcebible, inconcebible, te digo. Non é de recibo eso. Se houver unha causa justificada por festa correctoria, me parece razonable que se dou desde aquí. Por santar me parece a mí que non é idóneo. Que era unha concentración de veciños, bueno, santar, que fixeron ali, unha festa. Vale, sí, vale. E para evitar males maiores, a carretera ten moito tráfico, non ten aceras, non ten arcén, pois decidiuse desviar o tráfico. Vale, está ben. Bueno, o punto número 3 é ter a constancia da proposta de que se ordiu outro día da reunión dos portavoces ou dos 3 grupos para o tema plan marco, vou deixar porque creo que vai no pleno do próximo día 9, que era para que quede ratificar as 4 propostas que dixemos. No punto 14, que vos estou rematando, son 2 cousas moi sinxelas. Acórdome que 3 ou 4 veces ou 5 veces, non sei canto, reitirácheme a veces os escritos que é o que pasa agora ca poda ou ca corta de Secundino lado. Que pasa? Que agora quedou olvidado todo eso? No. Fixeches algo para eso? Sí. Sí, cortou por... Paso de último. Cortou. Deixeme falar. Entonces... Vale, deixeme falar. De feito, adjunto o informe de fai unha semana, exactamente, referiuse de facer a corta, non a fixeron, pasou o servicio técnico outra vez por ali, está sin facer, verase o expediente correspondente. Outro que é un roubo, así que non teño que felicitar por a actuación a mellor pola concurrencia, tamén teño que decir que me parece que ainda que o xurado me parece legítimo que sea de fora, porque sempre o pusamos de fora, a veces ainda foron os portavoces e directores, sempre va de fora, a entrega dos premios me parece que a sociedade de aquí da Gaña, a sociedade, a corporación, debíamos estar ali para a entrega de premios. Porque na carrera esta de Santiago, de Negreira, ou no certamen de novillas de Santa Coma de Historia, entregan os premios por da corporación. E aquí parece que a corporación, pois, ni se nos fixeron a invitación. Non se fixo invitación a ningún... Invitación á entrega de premios. Bueno, estou falando deso. Decidiuse que o jurado era o que iba a facer, bueno... O jurado vai para a borca, non é outra parte. Podese valorar no futuro, pois facer a entrega de premios. Porque aquí nós sempre contamos ca corporación dos distintos grupos en todos os certames que fixamos para a entrega de premios. Me parece que é correcto que se debe entregar por parte dos que os de fora do xurado xa fan a súa borca. O resto... Decidimos que fora así para que, bueno, neste caso foi así. De todos modos, quero dicirle que o día da festa da Filloa, a Asociación de Cazadores chamou por teléfono se quería subir a alguén das corporacións e entregar os premios ali. Comentouse, non quiso acceder nadie do resto da corporación. Incluso chamei a Alicia para ver se estaba, comentei a Rosa no principio dixo que igual subía, despois ao final nin o compromiso, nin o Partido Popular quiso facer entrega de premios. Eu tenho aquí unha... Xa que mencionas o da festa de Filloa, eu te comentei no seu momento, se te dicen, chamastes por teléfono a 1 da tarde, eu estaba levando a 2 alumnos do Obradoiro de Santiago que temos en Maldo Dubro, os 4 concellos, estamos levando a Benvibre, a Benvibre, poden demostrarcho, estamos levando no coche porque estuvemos desde as 11, eles ás 11, eu vim ás 11:30, hasta ahora, para estudar un poquinho máis, arriba, co posto que se puso,
A propósito, viñeron todos os alumnos, menos unha rapaza que estaba de baixa, a mestra de Agricultura Ecolóxica, acudín eu, arriba, a exhibición que tiñamos, presentación do proxecto de Agricultura Ecolóxica, arriba na finca, ao lado da carpa de cans de caza. E non houve ningún dos 4, non te digo só a ti, eu sei que é un día de lío, sei, non? Pero ningún dos 4 que eu, ni siquiera ali, tuvo decencia de vir a xunta mestra aos alumnos, non a xunta a min, ni moito menos, que son a directora do Obradoiro de Emprego, a decirlle simplemente gusto do traballo que estades facendo, ou moi ben, ou moitas gracias, porque un domingo adrede e tal o costume mañá. É dicir, estábamos cas contas de goma todos, e se hai xente para cans de caza, tamén debería de haber outra cousa que se anunciou no cartel do Obradoiro de Emprego. O sea, que se digo por acción. Se choriza, non sei que lle pediches disculpas a mestres no público. Pedín disculpas, que lle transmitir aos alumnos, foi unha mañá moi asetreada. E tes caso con tenso de 4 personas. Estou dicindo que foi E na foto salía con outra entrega, entón, igual como unha chamada a unha, a subir a un pleno, a un pregón, ou non sei para que era, tamén insisto, nunca subín, eu xito no estudo de concelleira, nunca subín a dar pregón ningún, estando no cargo incluso, porque estábamos de voluntarios axudando. Entón, tampouco iba a subir neste, ainda que estuera ali. Pero sí que, polo menos, pasaron personas a saludar os alumnos e a mestra, non a min, O sea, sei que, bueno, estou directora, pero iba encantada que viñeron eso domingo, a propósito, a fazer a exhibición. Participaron unhas familias, foi pequenina, pero polo menos o día non acompañou. Pero, hombre, Non, pero xa che digo que foi unha mañá moi asetreada, eu falei ca profesora, remitindo as miñas disculpas. Sí, xa me comunico. Tendes alguna cousiña máis? Como a nosa parte. Ben, antes de nada, non fixe alusións a compromiso por Galicia na entrega de premios. Vostedes creen que é serio avisar ali en un momento, oye, vinte para aquí entregar un premio. Non se pode avisar con previsión, mira, a tal hora está de aquí para facer isto, non, improvisar todo. Despois, é certo iso que din, eu, desde que sempre fui unha festa de Fillao, ao final, íbamos todos xuntos ali, facíamos unha Fillao a todos, co pregoeiro, non se fixo este ano, non invitación. Me parece que é un pouco atrevido nomear a compromiso por Galicia cando di vostede eso, cando fui ao proceder dos acontecementos foron así. E porque foi que non é serio, na propia festa dicía, olha, vente entrar os premios. Non, por eso non neguei, dixen, non vou. Vale, agora contestoche. Non había previsto a entrega de premios, estaba organizando a Asociación de Cazadores, chamaronme, oye, que suba ali da corporación se queres entregar premios, era o momento que me chamaron, non organizei eu, falei con vos, nun principio entendín que sí, que viñades, de feito, David, se non me equivoco, ou foches ti, dixéchedes que sí, que tal, despois ao final decidíchedes non subir. Quero dicir, non foi unha cosa que organizáramos nós, que decir, vamos dar os premios. Eu digo che que ven, claro, a min chamoume o presidente da Sociedade de Caza, oye, mira, se subide algún, se queredes entregar algún premio, eu comentei no momento, non era unha cousa que estaba organizada de subir a entregar premios ali. En canto a que non houve invitación, tuvemos unha reunión aquí, os grupos políticos, que non íbamos facer invitación política ningún. Entón non se fixo ninguna invitación a ningún grupo político, nin ningún alcalde de fora, que foi o que se falou aquí. En canto de facer a Fillao ali, bueno, non se fixo nesta vez, porque, bueno, non se fixo, non organizaba o Concello, quero dicir, era a festa da Fillao, para a asociación. Pero que podía facer calquera, vamos a ver, calquera podía ir ali e facer unha Fillao César. Acabamos o pregón e acabouse, non fixemos nin exhibición de... do público chega de país. No, hombre, vamos a ver. Pero como voluntario, é dicir, eu estuve todo o día desde as 8 da mañá ás 10 da noite, se te refieres a min, estaba tallada e fixen filloas como calquera, porque houve un determinado momento que había que cubrir a xente que tiña que ir comendo, que tiña que ir comer e que había que facer filloas, e fixen filloas como calquera, e si, tanto ti como calquera da corporación houbera querido vir de voluntario, e aquí hai un home de rosa que veu de voluntario, e houve xente vinculada a esta corporación que estivo de voluntaria, non, exactamente, ti foches moitos anos de voluntaria, quero dicir, calquera pide, filloas, non calquera, quero dicir... Non me referimos a que ti fixeras filloas ou non, non digo que non se fixo, o alcalde foi e non era voluntario. No, pero que decir, as filloas ali que las facía, organizaba a asociación das filloas ali. Houve un momento que cheguei ali, onde podo facer, e fixen como se chama, o que fixo o pregón, pedides aí para facer unha filloa, tamén fixo ali unha filloa, entonces, quero dicir, non se seguiu a costumbre que se facía habitualmente, si é certo, acabouse o pregón,
cada un Foi pues, algo fixo No, un pero poquito. ninguén estaba seguindo iso, estamos Claro, dicindo outro claro. punto Sí, de sí. vista. Pois, seriedade que pedimos nós. Dígolle que a seriedade está aí. Sabes, o sea. Bueno, pois, comezo. Sí, sí. A primeira, esta foi simplemente porque fixo alusión ao compromiso por Galicia. A primeira pregunta que facemos é sobre a entrevista concedida ao Correo Gallego polo señor alcalde no mes de decembro pasado. Sí, el Correo Gallego que foi ali a gravar un vídeo esa entrevista na que vostede, non sei se recorda, que manifestaba, que era un tanto incomprensible que nos estiveran 5 meses castigados sin cobrar, pero estivemos durante ese tempo traballando pola mañana e pola tarde e non lles quedou máis remedio, referindo-se a compromiso por Galicia, que aprobar os salarios. Bueno, isto non é da pregunta, pero antes de nada sinto comentarle que iso é falso, é mentira totalmente. É dicir, non sei se vostede o di sabendo que é falso para, bueno, para facer política deste tipo que gusta tanto facer, ou simplemente vostede pensa que é certo, que compromiso por Galicia cambiou o seu voto porque vostede ia traballar ou non sei. Bueno, eu en confianza digo que é falso. É dicir, o voto de compromiso por Galicia estaba claro, non influí para nada, que viñera vostede a traballar para mañana, pola tarde, ao mediodía, cando quixera. O compromiso por Galicia votou a favor porque cumpliuse un requisito que era que vostede rebaixou 12.000 euros a súa primeira proposta. Non tivo que ver que vostede viña aquí a traballar, pode vostede montar as películas que queira, dicir o que era a prensa, pero a próxima vez que fale deste tema, que sepa de primeira man que é falso, é mentira. O compromiso por Galicia non tivo que aprobar porque vía que estaban traballando. O compromiso por Galicia votou a favor para cumplir o que se aprobara en Asamblea, que foi en setembro. Bueno, nesa mesma, quedando claro isto, nesa mesma entrevista, as preguntas que fago sobre esa entrevista, nesa entrevista di textualmente: actualmente hai proxectado unha residencia privada e xa falamos da posibilidade de facer un centro de día con eles. As preguntas son: pode explicar esas declaracións? Hai algo concreto respecto a estes dous proxectos? Que empresa é? A que se refire con xa falamos da posibilidade de facer un centro de día? Son varias preguntas. Vale, contestoche. Hai un proxecto dunha residencia, xa ven atrás, non está ahora. Veu por aquí, pois, non vou dicir a menudo, pero si algunhas veces a consultar aspectos técnicos. Nunha desas veces que veu, eu falei con ele, barasamos, diseñame, pois sería bo mirar de algunhas plazas que sean de carácter... Bueno, pois vamos mirar, cando teñamos o proxecto feito, pois barasámoslo. É unha conversación tal como se di aí nas declaracións que digo, non... Queda contestado. Non queda contestado. Que empresa é? A que se refire con xa falamos da posibilidade de facer un centro de día? Que falamos, estou dicindo que falei con ele a E posibilidade... dixo que bonito sería ter un centro de día. Non, dixenlle, temos que, chegado o momento, mirar se hai posibilidades, falamos, o que estou dicindo, falamos, tuvemos unha conversa, falamos esa posibilidade. Dicir, non hai nada. Estou che dicindo que o Foi falamos. unha entrevista a falar desto, pero non hai nada. Mira, é unha entrevista falo, é unha entrevista personal, miña, entonces vou falar e falo o que considero que... Correcto. Non vai máis alá disso. Pero vostede vai como alcalde, eu sei como concelleiro, fagolle as pertinentes preguntas, as pertinentes preguntas, vostede aquí é tío fume. É dicir, que hai isto, que falamos, que non sei... Eu fixe unha entrevista e contestei Fui titular, hai un centro de día. E contestei unhas preguntas. Vale, pois moi ben contestadas. Claro. A primeira se diu que é mentira. O sea, a persona que vou falar dos seus salarios, que saiba que se aprobaron, que rebaixou 12.000 euros, que vostede quería cobrar máis o Partido Popular no 2015. Deixando isto claro, paso a seguinte pregunta. Solicitamos un informe con todos os gastos do Festival de Entroido, incluídas subvencións, axudas, alugueres, todos os gastos que acarreou o Festival de Entroido, incluídas as axudas a diferentes colectivos, todo o que número 3. O señor Pereira, no pleno de 3 de outubro de 2020, cando era concelleiro da oposición, estaba aquí sentado, dixo textualmente, e digo palabras textuais: o Concello da Baña organizou a presentación do trail no Hostal dos Reis Católicos. Acaso non hai na Baña lugar para facer esa presentación? É esta maneira de fomentar e revitalizar a vida social e económica do noso Concello? Non nos satisface esa maneira de facer esa presentación. Creo que é moito máis interesante facer aquí que facer en Santiago. Igual se fixo coa festa das Filloas, os bocadillos da Camiñata, que tamén se compraron en Negreira. Os bocadillos a falei outro día, e volven a entrar vostedes facturas do Gadis. Atentos. É que me doi moito que non se faga aquí na Baña. Declaración do señor Pereira. Levan ustedes que incluso nas redes sociais ustedes facían mofa
ridiculizando o acto de presentación en Santiago, tanto da Festa Filloa como do Trail. Eu recomendo que volve mirar esas imaxes, tanto das publicacións que fixeron no Facebook, máis no propio pleno que teñen na conta de YouTube de Compromiso por Galicia. E como digo, dos bocadillos xa falei outro día, pero neste decreto van a entregar facturas de lentellas, non sei que máis, mermeladas, compradas no Gades. Pois agora, aquí vostede alcalde, fai a presentación da Festa da Filloa, tamén no local comercial da cidade de Santiago. Fago a mesma pregunta que fiz vostede daquela, que estaba na posición, onde se ven de forma diferente as cousas. Acaso non hai na Baña un lugar para fazer esa presentación? E a segunda pregunta é, que hai de diferente naquela presentación que vostede criticaba e ridiculizaba con este que organiza vostede agora? Bueno, vouche contestar. Non era unha A mí presentación. gustei como contestar ao alcalde, sabes por qué? Porque ele estaba aquí e vostede non estaba. Non che contestar. Vale. Pero que ele non sabe de que fixo. Sabe. Sabe. Non te preocupes. A ver, isto non foi unha presentación, foi un acto de promoción que non foi impulsado polo Concello, senón que foi a outra parte que nos instou, é dicir, o local de hostelería ao que te refires santiagués, foi o que nos puxo encima da mesa a asociación da Filloa da Pedra, non o Concello, contactou directamente ca asociación se estábamos dispostos a facer unha promoción da Filloas da Pedra, entón aproveitouse para tamén dar a coñecer a Festa da Filloa que tiñamos, a 17ª edición que tiñamos días despois, pero foi un acto que propuxo este centro hosteleiro. Nós non fomos nós a eles, ni se lles pagou, nin nada. É dicir, non foi que non hai unha factura deste, non, como no outro caso, si era do hostal, si que facturou, evidentemente. Eles propuxéronnos a nós que nos fóramos ali a promocionar e foi o que fixemos porque era unha oportunidade. Entonces, diferenciase, non coñezo a casuística da presentación do Trail, vale? Entón non vou entrar porque non a coñezo en profundidade. Recomendo que mire ese vídeo, vale? Entón, eu só che digo 3 de outubro de 2000. que neste caso estaba e entón dixe como foi a parte que estive presente en horario de mañán ali, entón foi nesa Bueno, estamos de acordo no que di. No tamén estás equivocado no sentido que... A ver, me parece correcto porque non estabas ali. É que, O sea, non sepa eso, ou non sabe que foi o Agader, a taberna Agader, que nós formamos parte do grupo do GDR do 19, cando fixo o acto, e se fixo ali no Estado do Reis Sí, pero se non me equivoco, creo que hai unha factura do Hostal do Reis Unha parte, Católicos por 300 euros, e deste Hostal da Hostelería non a tes. Vale, pero É máis. foi marcado polo Agader, pero hai factura. foi dentro do GDR, marcado por... Sí, pero hai factura, non? Cobrou pola presentación. Pero creo que José Antonio non criticou a factura, criticou a ubicación. En este caso, volvo a reiterar o que acaba de decir a compañeira, que non foi o Concello o que organizou unha promoción ali, sino que foi a asociación da Filloa. Sí. E aparte pero non foi a asociación a que chamou, foi este centro de hostelería o que nos invitou a ir, que creo que A crítica non foi pola factura, a crítica foi polo lugar. Eu insisto no mismo, que non foi unha presentación do Concello, foi unha invitación que lle fixeron a asociación da Filloa da Pedra. Entón o Concelleira fixo ese socio agora, porque hasta daquela tamén fomos como asociación e o Concello apoyamos. Entón, que representan coa asociación? Pregunto, é socia da asociación agora? A partir de agora? Eu Porque o daquela era máis moitos dos membros. Eu fomos. Vale, perdón, César. Non. Interrompimos Con o vínculo e fomos facer ali Filloas, que fomos ataviada, non fomos unha función de Concello. Estamos de acordo. A mí, volvo a dicir, me gustaría que me contestara o señor alcalde, porque antes doía, para a presentación de Santiago, non me meto nos 300 euros. 300 euros tampouco non é un gasto, vamos a ver. Pero que tanto lle doía que se fixera a presentación en Santiago e agora, pois, no seu executivo, pois volve a haber presentacións en Santiago. Ainda que sea outra que me acaba de comentar, entendo completamente, pero creo que é unha reacción totalmente desmedida segundo a situación na que estamos. Completamente parcial. Insisto no mismo, que non foi unha presentación do Concello, sino que foi a asociación a que foi ali invitada por este establecimiento. Entón non lle dá que sea en Santiago, verdad? Eu non estou dicindo, creo que te estás equivocando. É dicir, non se fixo unha presentación da Festa da Filloa, o Concello da Baña fai, da outra vez o Concello da Baña organiza a presentación. Non foi o Concello da Baña a que organizou unha presentación.
a Asociación da Pedra da Filloa, invitada por este establecimento, Por que non me contestaron antes? foi a facer... Porque puso a Mónica por diante e me contestaron usted. Pero vamos a ver, ahora che teño que dar explicacións de... No, porque de como gestión no pleno. No, es que sí, que dou a palabra, que dou a palabra. Claro, pero Pedille a palabra a Mónica, sí. estou explicando Pero a miña pregunta era de que segunda respondera. volta, ou xa de terceira. Ou xa de terceira. Non lle dou O Concello non organizou ninguna presentación fora do Entón non lle dou. E dentro tampouco. Non lle dou. No, que dentro tampouco. Vale, vale. Non se organizou presentación. De acordo? Entonces, claro, antes doi que serán datos fora, pero desde que as calde non lle dou que sen fora. No, eu non podo obrigar a Asociación da Pedra da Filloa a facer unha exhibición onde queira, porque é unha asociación con capacidade propia, decide ela, non o Concello sobre ela. Se a asociación decide ir facer unha exhibición a un local onde lle fan a invitación, é unha cousa da asociación. Non ten nada que ver co Concello. E antes fora o Concello, o que antes fora o Concello, o que fixera a presentación. Quedamos sin presentación. Correcto. Bueno, sobre o pabellón de San Vicente, coméntanos que o equipo de fútbol sala feminino que ás veces utiliza estas instalacións para xogar os seus encontros, se lle informou o mesmo día de que non ia poder xogar o seu partido, debido a que estaban facendo un cambio de luminarias no pabellón, e foi o propio encargado do pabellón que se acordou naquele momento, do Concello creo que me avisaron, se me comentan. Iso que tiñan permiso previo para a súa celebración. Solicitamos, solicito todos os plenos, máis seriedade, e que se avise con máis atención para que se poidan organizar. O equipo visitante vai facer o seu traslado, o seu viaxe, sin poder xogar. Tamén solicitamos que se organice unha festa ou evento na pista do pabellón, se poña sempre unha moqueta para cubrir a pista. Esta non sufre desperfectos. Con respecto ao pabellón, no pabellón, coméntanos tamén que se cedeu o pabellón a un centro educativo para pernoctar durante varias noites. É certo? Poden explicar que tipo de permiso e que grupo vai pernoctar, se é certo? Pusos en contacto co Concello, un ayuntamento de fora que vai facer o Camiño de Santiago, po mes de xuño, xullo, ahora mismo non sabía decirte exactamente o mes en que é, e pusemos en contacto se había posibilidades de pernoctar no pabellón. Eu dixenlle que estudiábamos o tema e que, porque, bueno, isto xa foi fai un mes, antes de finales de ano por aí, de que con 2 meses de antelación que o solicitaran de maneira oficial e que valoraríamos a posibilidade de que pernoctaran ali. Non lle dan permiso, non? Non se concediu un permiso, díxolle que no sucesivo, que intentaríamos evaluarlo, que nos avisaran con un par de meses de anterioridade para poder decidir e levar a cabo. Entendo que vostede, como dixo anteriormente, cando lle cedeu as instalacións á selección de Santiago para celebrar os seus encontros e os adestramentos, que foi un erro pola súa parte, que le admitiu que foi un erro, tomar esa decisión de forma unilateral, supoño, espero e desexo que tamén faga pregunta para este... Non hai permiso, verdad? Non, a día de hoxe non hai. Vale. Non me contestou nada respecto ao problema este do encontro que se tivo que anular. O equipo de fútbol O femenino. equipo de fútbol femenino que tiñan pedido permiso para xogar o partido e o encargado do pabellón chamoulles o mesmo día dicindo que estaban quemando luminarias, que non se podía xogar. Pois é certo que pasou. Vale, pois, vou dicir máis seriedade nestas cousas, é dicir, hai a máis un equipo de fútbol femenino que non creo que estean bollantes económicamente, que teñen que vir desde que viñan desde a costa de Ceo por ali, para aquí e volver atrás para lá. Cando viase cando unha chamada de teléfono, oye, mira, o fin de semana vai cambiar luminarias non se pode xogar este encontro. Ou, xa, sendo máis exquisitos, cambiar luminarias por semana, que non interfira directamente neste tipo de encontros. Ben, número 5. Despois do pleno urxente do proxecto do IDAE, celebrouse unha mesa de contratación. Desde o Compromiso por Galicia levamos tempo sendo moi críticos coa forma parcial e partidista coa que están a utilizar a página web do Feiro Municipal. Eu creo que xa non hai dúbida ninguna de que iso é certo, creo. Por lo menos eu non teño dúbida. Ao rematar ese pleno urxente, fixeron vostedes a seguinte publicación. Unha vez rematado o pleno, reuniuse a mesa de contratación para analizar a documentación das 5 empresas que se presentaron ao concurso. Entre elas, non se atopa a que presentou alegacións, que é algo incomprensible.
non só dicir como se vai presentar ao proxecto unha marca de binario, unha marca de bombillas. E con buscar en internet a empresa Lux, sabían vostedes que era unha marca de bombillas que non se pode presentar. Pero esta barbaridade ainda vai máis, porque o erro máis grande é que unha persoa do grupo de goberno traslade información dunha mesa de contratación ao responsable de comunicación. E despois puxeme en contacto con o grupo de goberno para explicar o absurdo desta publicación. Algo que está na mesa de contratación se publica e despois se rectifica, e claro, rectificouse. Queremos saber quen tivo a inteligencia e correncia de facer esta publicación. De decir, na mesa de contratación non se presentou, claro, estamos aquí no pleno, vemos que o compromiso por Galicia bueno, fomos os únicos que non votamos a favor, que estamos criticando esa forma de proceder do proxecto de idade, entón, claro, vemos na mesa de contratación e facemos unha publicación, oye, que a empresa que digamos de compromiso non está na mesa de contratación. Tamén queremos saber quen tivo esa inteligencia e ocurrencia, e que despois, claro, despois que a rectificou, no momento que avisei eu, 5 minutos rectificouse, porque como vai presentarse unha empresa, unha marca de bombillas a un proxecto de esterilidade. Dicindo que, non sei, isto é indicativo, bueno, do desgoberno, da forma de actuar a bandazos. E, bueno, gostaria que me contestar a pregunta. Quen tivo a inteligencia correcta de fazer esa publicación? Evidentemente foi un fallo dunha nota de prensa, que se dun... Non, queres dicir? Non. Estou dicindo que foi un erro na redacción da nota, correxiuse cando se detectou o erro. Creo que non é... Pero como vai... Vamos a ver. Como se vai sacar datos dunha mesa de contratación darles ao persoal de comunicación para que publique? Estou dicindo que foi un erro dunha redacción. Un erro máis. Un erro dunha redacción. Un erro máis. Bien. Por acerto erro. Volvo a dicir, máis seriedade e máis organización. Non poden poñerse publicacións deste tipo. E non vai presentarse Lugo, unha empresa de bombillas. E que debe sacar de caixón. É moito máis grave, creo que é coller información desa mesa de contratación para facer política e fazer esa publicación. Home, ainda bueno que a ratificaron. No pasado pleno ordinario, número 6, criticamos a publicación que fixo o grupo de goberno tanto no web municipal como no Facebook respecto á concentración no centro de saúde. Lembran vostedes que eu dixera que me parecía lamentable que aparecera de forma textual ata 4 veces o nome do PSOE e só persoas do seu partido, parecendo nunha movilización do PSOE encuberta con o nome do Concello. E creo que vostede me comentara, e me chocou un pouco, que só aparecía o nome de persoas relevantes. Bueno, queremos saber o motivo polo que non se publicou nada na web municipal sobre as 4 concentracións convocadas polos sindicatos CIGA para exigir unha mellora da sanidade pública de Baña, que sí que foron concentracións de veciños, non dun partido político. As concentracións que se están facendo son veciñais, e non están figurando no Facebook do Concello porque non ten nada que ver ca política, co tema do Concello. Non ten que ver. Non ten que ver. César, é que a vostede, se a chegamos a publicar, iba a molestar que a publicáramos. Se non a publicamos, porque non a publicamos. Ten que ser Entón, así, eu vaso chen que non che vale absolutamente nada do que se está poñendo na página web. Mira, se vostede quere gestionar a página web do Concello, propoño. Punto. É que eu creo que o tema son da PAMA. Sí, é unha opción. Exactamente, entonces... Pero, por pensar, pero, de todas formas, creo que non estou de acordo con eso. Eu creo que unha web municipal, vale, é para informar objetivamente, vale? Se vostedes fan unha publicación dunha concentración que foi, isto é cousa miña, do PSOE, enmascarada con nome do Concello da Baña, e volvo a dicirlo, e diríno sempre, porque así é, e se preguntan a xente o que é así, ben, perdón, vale, pois eu quero que se informe na página. Vostede, aquí mesmo nun pleno, eu un día pregunteille por que se lle contestaba só a un veciño, unha contestación que recordo, lamento, e tal outros plenos en dicirme que fora vostede o que contestou. 3 plenos tardou vostede. Bueno, pois iso non me parece serio. É dicir, que faga unha asociación ou vostede non asociación personal, bueno, o seu é vostede responsable. Se o fai no meu concello, como digo vostede, a min doe, vale? Eu quero algo transparente. E máis que nada, cando vostedes estiveron aquí sentados, polo menos 4 anos, onde estaba eu tamén na oposición na anterior legislatura, criticando máis transparencia. E a forma que levan vostedes o Facebook e a web municipal me parece parcial. É dicir, parcial e partidista. Sinto moito.
Pero agradezo que me diga vostede que podo pedir eu que se estene eu vou a pono a radio, voy a dar unhas voltas a pono a radio. En canto da concentración que se publicitou, foi unha concentración que se falou aquí no Concello, que se apoiou por parte de todos, por eso se publicitou. E as outras non me parecen importantes. Eu non digo que non sean importantes. Importantes para publicar. Eu digo que, desde o criterio do grupo de goberno, non están... Me parece máis importante, por exemplo... Non, eu non digo... Non. Non poña palabras que non son miñas. Eu estou explicando por qué. E non puse ninguna palabra. Xa está. Estou dicindo que non lle parece importante sacar concentracións que foron aí frente da plaza convocadas por sindicato CIGA, pero en cambio vostede quería publicar a presentación do supermercado, que me preguntou a min, claro, parece máis importante o supermercado. Unhas concentracións para ese... Iso é de Malusia, César, acaba, por favor. Para unhas concentracións, para exixir unha mellora dun servicio de saúde de todos e todos non lle parece importante, pero sí publicitar un negocio privado. Bien, esa é a seriedade e a transparencia que eu pido que se melloren as cousas. Número 7. O Concello, o 18 de febreiro, fixe unha publicación na web municipal que decía: atendendo as peticións veciñais, decido engadir a categoría de grupos no concurso de disfraces de Entroido. Iso supón a modificación das bases 18 días antes da celebración do festival. Eu supoñemos que sería unha razón de peso, non? Queremos saber cantas peticións veciñais existiron e solicitamos copia das mesmas. Vamos a ver. Viñeron expresamente a falar, se non me equivoco, ca concelleira, a solicitar dúas veciñas, dúas personalmente. Porque está claro que nós estamos para servir aos veciños. Si os veciños consideran que sería bo ter unha categoría de grupos, porque non daban formado comparsa varios veciños, pois abriuse a categoría de grupo. Pode dar copia das solicitudes? Non, estou dicindo que foron dúas. Podo dicir que foi, se lle interesa un Non. Digo que, bueno, modificaron as bases por dúas críticas de dúas veciñas. Me pareceme que me parece xusto, a mí pareceme a mí pareceme ben facer, pero gustaríame que se incluíran os grupos con alteración, non ahora modificadas, pero dime vostede que foron dúas persoas. Bien. A ver, foron dúas personas, algo moi próximo aquí, bueno, tampouco... Sí, pero non vou dar nomes, que viñan representando a un grupo máis importante de personas e que habitualmente participaban no Entroido. Evidentemente, se foran dous casos illados de dúas personas que me veñen da Cochinchiña, que non teñen nada que ver ca baña, non lle daría importancia ou non atendería as súas peticións e lle faría a proposta que lle fixen inicialmente. Podes participar individual ou intentades participar en comparsa. Como xustificar debidamente, si foi oralmente, non hai constancia en papel, porque son veciñas de aquí que veñen habitualmente, cas que falo habitualmente e veñen aquí a expoñer e me pareceron moi xusto as súas peticións, foi así recollido. De feito, é máis, e si o podo ter en papel, porque en unha conversación privada por Facebook, unha delas, en concreto, xustificoume, sí, pero no meu Facebook privado, pero checa a decir para que se queres constancia en papel, xustificoume a súa non presencia, que ao final un grupo delas non puido participar por unha circunstancia familiar dunha compañeira, que non tiña por que explicarlo, e se me mandou unha explicación que eu non pedí, e que, che digo, que é unha conversación privada, que efectivamente me xustifico porque e me di que me agradece, pero que non puido asistir por isto e por lo outro. Son veciñas da baña e temos que tirar pola xente da baña. Non é que viñera aquí un descoñecido e me di, mira, tens que cambiar porque a mí me apetece que esa modalidade de grupo. Non se contemplou, somos humanos, as bases foron feitas, realmente intentei que se incluíra a todo o mundo e todo o mundo contento, vin que efectivamente había un sector que non estaba contento e me xustificou porque me xustificaron perfectísimamente e viñeron en momentos distintos. Estas personas me xustificaron, bueno, e modificaron, tampouco creo que fora... Non estaba justificado as bases que había de vello. Porque se viñeras ao Entroido xa conocías
a realidade do Entroido da Baña. Sí, pero este ano houve unha realidade distinta con cambio de premios e entonces, evidentemente, si contábamos que evidentemente houve unha realidade, foi un entroido completamente distinto que se facía antes, Pero que non critico o de antes, e completamente distinto. Fixos unha renovación e renovaron as bases, consultei as bases anteriores como consultei as bases de outros concellos. Garantízoche, consultei as bases de Santiago como consultei as bases de outros concellos para ir facer unhas bases, pois, ben feitas, porque efectivamente si podíamos facer unhas bases claras para evitar que despois as problemáticas a posteriori, porque evidentemente con ese nivel de premios que había, si pode haber pois unha queixa e ti tens que ter as bases claras. De feito, houve comparsas que chamaron para preguntar, etc. E estuvose a súa disposición. Eu vou facer fincapé, eu creo que, a ver, entendendo o que me estás comentando, creo que os veciños e veciñas son todos iguais, da igual que estean participando ou non participando, e creo que por queixas de dúas veciñas que me dio usted de alguna queixa no Facebook que se cambian as bases a 18 días, aínda estando de acordo que o cambio é bom, pero deberíase ter en conta, eu creo que é un pouco excesivo cambiar a 18 días de antelación porque dúas veciñas ven a pensar e alguna queixa no Facebook. Ben, e non creen vostedes que non é moi xusto, digo, poñer 1.700 euros de premios para comparsas que poden ser de 10 participantes, e poñer 150 euros un só premio para grupos, que pode ser dun menos, de non? A ver, hai criterios para todo, César. Nós tomamos ese criterio e fuxe para No, probablemente ti teñas outro criterio, se fixeras ti, o farías de outra maneira. Nós tomamos esa decisión Sí, e pero fixose desa maneira. Ademais, como foi unha categoría que se añadiu ao final, co fin de, bueno, tiñamos, digamos, que os gastos tasados, de non excedernos. Non é para que non protesten, era para facer esa categoría. Claro. Bueno, sigo dicindo que me sorprende, agora digo yo a vostede, porque non está dicindo a mí, que foron dúas veciñas e algunha publicación no Facebook. Se sorprende que se cambien as bases por eso. Ainda recoñecendo que había que facer ese cambio con antelación. Pregunta número 8. Nun pleno anterior comentouseme que suspendía a ruta BTT Fillao da Pedra, entre outros motivos, porque non tiña nada que ver con a festa de Fillao. Claro, estes temas. E vostedes decidiron este ano, o mesmo día da festa de Fillao, organizar ou colaborar con unha feira de cans. Tendo en conta que, por causa, como din vostedes, que dúas persoas vos criticaron, e houve alguna no Facebook, dime vostedes que non hai ninguna queixa por escrito respecto a esta festival de Entroido, por dúas persoas, algún queixa, vostedes decidiron cambiar as bases de Entroido, vendo as críticas que existiron na feira de cans, sobre todo nas redes sociais, non sei se están de acordo comigo que, por exemplo, nunca vin antes tantas queixas por un evento do Concello, bueno, nin tantas críticas negativas respecto a algo. Van vostedes a deixar de organizar ou colaborar con este tipo de eventos? As queixas que se presentaron Non vou presentar, foi por Facebook. no Facebook, efectivamente. Bueno, analizar os perfiles da xente, eran asociacións. Vais meter vostede... Personalmente, eu mirei personalmente. Vais meter vostede a mirar quen é a xente que escribe no Facebook do Concello? Eu personalmente fago que Eu quero non creo que é un pouco... César, e non me vas decir ti o que teño ou que non teño que facer. No, pero digo no pleno... Solo me faltaba eso, vale. Que aquí analices a gestión, que critiques o... Vale, pero eu na miña casa, ata agora, fago... Non teño que rendirche contas a ti. Unha vez analizadas as queixas que había aí, eu entrei nos perfiles, a maioría era xente de agrupacións distintas, creo que había dúas persoas a máis que eran da Baña, o resto eran todas prácticamente de fora. Si volveremos a facer deste tipo de actuacións, analizaremos, veremos se a Asociación de Cazadores quere noutro momento pois organizar algún evento e miraremos se colaboraremos con eles. O que está claro que non llevamos prohibir a unha asociación na cal pois debe de haber cerca de 170 socios, todos membros do Concello da Baña. Non llevamos impedir ni negar facer unha feira de cas cando cumple con toda a normativa que exige a legislación para facer este tipo de eventos. Ben, na súa casa, diga, faga, o que lle dé a gana, usted non vou meter, pero se di aquí no pleno, non pode opinar. Dicir, non diga no pleno de asuntos persoais, non me meto neso. Usted acaba de dicir que mirou os perfiles do Facebook dos comentarios para ver que non era xente da Baña. Sí.
O sea, dá máis importancia logo os comentarios que Vamos a decir que eu fago o meu tempo libre na súa casa o que queira. Aquí como alcalde eu podo, se vostede me está falando de algo que está facendo, aquí como alcalde podo rebatirle. Me parece que non me parece un comentado axeitado dun alcalde. Que digo que virou os perfis privados da xente para saber que nada máis. Volvo a dicir que no meu tempo Sí, no seu tempo sí, pero nadie se mete. A ver, tamén comentarse que ti nos acabas de dicir que non lle íbamos de dar peso á protesta de dúas veciñas que viñeron aquí, porque non hai algo por escrito, porque non hai por escrito. Esencialmente, que viñeran a queixarse formalmente da organización da exhibición esta de cans de caza. Ni por escrito, ni personalmente. Subiu ninguén a falar con nós. Son só cousas do Facebook. Sí, pero... Entón, se as cousas do Facebook non vale ti as criticas para cambiar unhas bases, pois tamén. Entonces, non lle podemos facer caso. Entón, deixamos de lado o Facebook ou facémoslle caso. En que quedamos? En que quedamos? E mira, eu non valorei eso. Dicen algo positivo que vostedes, por dúas queixas, e por algunha do Facebook, vostedes cambiaron as bases. Claro, que o que dicen? É algo positivo, acabo de dicilo. Entón, que facemos? Non me puse a valorar se estaba ben ou estaba mal. E agora, digo, tendo en conta iso, e as críticas que damos, que xa o señor alcalde fixe unha análisis exhaustiva de todos os perfis, e douse conta que ninguén tiña relación ca maña, entón non lle dou importancia. Eu que estou falando algo positivo, eu non me puse a valorar, nin que estaba na feira, nin non. Estou simplemente facendo algo positivo. Por favor, Ben, na festa da Filloa, vou pola 9. Na festa da Filloa houve problemas importantes de acceso. Bueno, non me contestou a todo isto, dixo que o iban a valorar, non, facer outra... que contestei. Sí, que o iban a valorar, pero... Que o valoraríamos, cando chegue un momento, se hai, é facela. Na festa da Filloa houve problemas importantes de acceso derivados, entre outros, por o mal tempo. Cal é o motivo polo que, a diferencia dos anos anteriores, nunca elaborou protección civil? A ver, aí sí que teño que vou asumir a miña responsabilidade e pido desculpas porque houve unha falta de entendemento. Eu dei por suposto que iso iba a xestionar a asociación, eles deron por suposto que, que vou a xestionar eu como representante do Concello e chegou o momento e resulta que, non o xestionar eu, que era que non tiña que xestionar. Entón, a responsabilidade asumo eu porque é miña, vale? É dicir, como si para outros eventos teño moi claro como foi o entroido que xestionei eu, porque esa partida baixa que eu tiña que xestionar eu, o outro día para o cole, para a baixada dos netos do entroido, igual, aí sí é certo que eu partín da base de que era a asociación, a verdade é que non lles preguntei, non xurdiu, que me preguntei outras cousas, eso non, e vime despois con todo ese percal o día da Filloa. Entón, a responsabilidade asumo eu, porque é miña, asumo a miña responsabilidade, é o meu fallo, o meu fallo. Un erro, non? Pensamos que é importante, igual que nos enteros que elabora a protección civil, ainda que tendo en conta a situación climática dese día, que houve varios problemas. Pero sí, tiña que estar a protección civil, baixo... Entendo perfectamente a explicación que me acaba de dar. Nunha reunión ao comezo da legislatura, comentouse que se ia cambiar de empresa de comunicación, o seu alcalde. Non sei se recorda vostede a frase que me dixo a David Benxamín, nunha reunión de Alicentes ten contrato hasta xaneiro, temos que comernos. No anterior pleno, eu xa fixera alusión a que vostedes me dixeron que iban a comprar unha cámara para gravar os plenos, despois dixeron que era inviable, que vostede non dixera eso, sigo afirmando, que vostede dixo o de Alicentes e dixo tamén o da cámara, pero bueno, a miña palabra contra a súa non hai problema. A pregunta, cambiaron de opinión respecto a este tema? Renovouse de Alicentes, buscamos outras propostas, non se melloraron, por lo tanto... Vale. Entón, creo que anticipouse un pouco a decir esta expresión de Alicentes ten contrato hasta xaneiro, temos que comernos. Home, non recordo se dicen... É a tua palabra. Digo yo que si. Non, mira, David, eu sou contento que estaba. É a vosa palabra. O que está claro que Alicentes tiña contrato con nós, e mentras tiña contrato con nós, temos que ter o contrato. É certo que presentou unha proposta nova, comparouse con outras empresas, e seguimos... Sí, xa me parece ben, pero por que non asume? Se sabe vostede que o dixo. Continúa. Continúa, pero que me parece asume. Estamos sempre dicindo as cousas depois escondemos. Parece que, non sei, que nos costa asumir a noso traballo. Por favor, a seguinte pregunta. Sí, vou. Número 11. O pasado 13 de febreiro, o señor alcalde desdice un bando, outra rectificación máis maiores, desdice un bando da alcaldía 2 días antes. Decide cancelar unha chamada xuntanza á alcaldía coa veciñanza de arriba, especificando textualmente para non interferir na campaña das eleccións autonómicas.
bueno, unha ratificación máis deste grupo de goberno, pero foron 3 ou 4 nesa semana. O martes 11 de febreiro foi publicado na DOA como 14 eleccións, o 12 foi publicado o bando, e vostede xa sabía de unha semana de antelación que o presidente da Xunta de Galicia convocara esas eleccións. A mí gustaría aclarar que non é para interferir, é dicir, é ilegal. Non é legal celebrar ese tipo de actos según a lei electoral. A mí, incluso a mí, personalmente, pareceme moi pouco ético e transparente que se organizaran xa dous destes mítins, entre comillas, no mes de xaneiro. A pregunta é se a vostedes lles parece ético, xa non ilegal, porque xa lle digo eu que despois da convocatoria é ilegal, se lles parece ético que se celebraran dúas destas xuntanzas en ano electoral en xaneiro. Ou que o luns pasado organizara vostede unha reunión co veciñante de Corneira que finalmente se cancelou. Tamén me chama a atención que se vai allí e se diga que non pode ir ao alcalde porque senón ia lle caer a denuncia. Non, se cae a denuncia porque está cometendo unha ilegalidade. Tendo en conta que o seu grupo político criticou con antelación este tipo de condutas. Repito a pregunta. Creen ético organizar este tipo de xuntanzas en ano electoral? Vamos a ver, nós vamos seguir cumprindo o que dixemos no seu momento no noso programa electoral, que era que nos íbamos a seguir reunindo igual que o fixemos e seguir convocando reunións cos veciños, igual que fixemos cando estábamos na oposición todos os anos para falar cos veciños. Eu comprometíme cos veciños que se chegaba a ser alcalde iba a facer todos os anos como mínimo unha xuntanza cos veciños para explicar a situación do concello, os visos de futuro e sobre todo escoitar as necesidades que teñen as parroquias. A mí me parece moi ético. Sí, sí. E máis, incluso a reunión que estaba programada o outro día cos veciños de Corneira, que ao final decidín non asistir, estou seguro de que podía haber asistido, de que podía haber falado das obras, porque asesoreime a través dos abogados correspondentes. É certo que a campaña electoral non se pode facer esa elección de futuro, deixame acabar de falar. Non se pode facer exaltacións de posibles obras, non se pode inaugurar, pero non ten nada que ver con un problema concreta dunha obra como era neste caso. Entón, evidentemente, no sucesivo seguirei facendo sempre que considere que se pode facer. Se vostede rectificou, é claro. Non, eu rectifiquei porque nese momento, cando mo exixichedes vos, entre comillas, non exixi nada. Dixeches que me ibades a denunciar, dixeches que me ibades a denunciar, se asistía, está usted moi a equivocado. Xunta Electoral, Está mentindo, por favor, me deixades falar, está mentindo. me deixades falar, vale. Eu non falei nada de denuncia. Deixadme falar, por favor. Sí, pero está mentindo. Vale. Igual que fala que outras veces, sigue mentindo. Vale, amenazouseme aquí, dixo que No, si iba a esa reunión, que se me iba a denunciar, o señor Andrés dixo que se me iba a denunciar a Xunta Electoral. Compromiso por el visual, todo eso. Eu non sei. Acaba de dicir, vos los dous amenazaches, acabo de dicir. Deixame acabar de falar, por favor. Vale? Por lo tanto, nese momento tiña as miñas dudas se era certo ou non, e non asistín a dita xuntanza. Pola mañá, púsome en contacto co gabinete jurídico, evidentemente, dime que podía asistir sempre cando me ciñera o proxecto desa obra e a situación actual desa problemática. Entón, no sucesivo, se considero que teño que asistir a un acto ou facer alguna reunión, fareina. Pola vosa parte, se considerades que tendes que denunciarme a Xunta Electoral, pois procedede a facer a demandita da denuncia. Volvo, por favor, que conste nota esa afirmación que acabas de facer o señor alcalde. Volvo a facer a pregunta. Compromiso por Galicia falou algo dunha denuncia nesa reunión? Eu non nombrei a Compromiso por Galicia. Digo, acaba de dicir vostede que Compromiso por Galicia é o PP que amenazou con denunciaros iba a... Volvo a facer a pregunta. Compromiso por Galicia falou algo dunha denuncia nesa reunión? Volvo a decir que eu non nombrei a Compromiso por Galicia. Continúe. Vai a revisar o vídeo logo. Bueno, vostede é coñecedor das críticas que houbera na anterior legislatura respecto a este tipo de reunións en período preelectoral? Vostede é coñecedor das críticas en anos e legislaturas anteriores de reunións que habían en período preelectoral? En que ano, que críticas? Pois no ano, varios anos para atrás, en outras legislaturas, que o seu grupo político criticou diferentes actos que se fixeron en período preelectoral. É consciente ou non? Non teño nin idea de fai 7 ou 8 anos o que pasou. Sí, pois si pasou. Vale, eu volvo a dicir, a min parece que se reúne cos veciños, o que queira,
pero utilizar ese formato que debía ser dun partido político, meterlo nun concello, non o vexo ético en área electoral. Volvo a decir que si ten No, está falando miña, non de ser... tranquilo, César. Volvo a decir que si quere presentar calquer tipo de denuncia na xunta electoral, que a presente. Mira, eu nunca falei de denuncias, Pois xa está. nunca se me pasou pola cabeza Digo de yo denunciar nada e vostede acaba de mentir no que Si acaba de quere, dicir. continúe, por favor. E non vou a denunciar, nin dicen nunca nada dunha denuncia. O que pasa que tamén non me gusta que aquí todos xa nos conocemos un pouco, sabemos a forma de traballar de cada un de nós, que se vai a esa reunión e se diga non estamos aquí porque me amenazaron con unha denuncia tal e tal, que é algo falso. Eu nunca falei dunha denuncia nisso, simplemente dixenche mesmo aquí que non me parece ético. E, por suposto, a xuntanza que vostede ratificou que era unha ilegalidade, porque non se pode facer ese tipo de xuntanzas. Ben, número 12. Respecto ao parque medioambiental que se ia construir no CPI de San Vicente, ve vostede que utilizo o tempo pasado, digo que se ia construir porque o que se fixo non é un parque medioambiental, supoño que estarán vostedes de acordo, porque vostedes foron a supervisalo e publicaron tamén as pertinentes fotos que publican sempre do señor concelleiro de obras máis o alcalde ali na propia actuación. Eso, creo que estamos de acordo que non é un parque medioambiental, eso foron a ver vostedes. É certo que hai un informe do arquitecto autor do proxecto que di textualmente que o parque que se executou non corresponde co parque infantil de carácter medioambiental que especifica a memoria, que está non é un parque tradicional que nada ten que ver coa proposta realizada. Eu non teño constancia dese informe. É dicir, vostede non sabe que o propio arquitecto que fixo o primeiro proxecto, que emitiu un informe dicindo que eso que ele proxectou non ten nada que ver con... Estou dicindo que non teño constancia Entón, dese informe. Vamos a ver, ese proxecto estaba feito anteriormente, continuamos co proxecto, non teño coñecemento dese... Pero vostedes que foron a facer ali a sacar a foto, irían a mirar e, bueno, por ver, eu creo que non somos expertos en parques infantis, non? Eu non son experto, eu fui un técnico municipal e fomos, como se dixo no seu momento, comprobar o remate das obras. E non comprobou vostede que esa actuación fora acorde con o seu proxecto? Eso é cousa dos técnicos, César, non é cousa do alcalde. Pero entonces, para que sacou a foto? Dice, sacou a foto para que Estou está... dicindo que fun comprobar ao finalizado das obras. Vale, Está claro que esta vez é que non é función miña verificar se está ben, se está mal. Aí hai un técnico que é o que verifica, o que justifica e o que certifica. Eu fun ali con o concelleiro de obras ver o remate da obra. E que lle pareceron? Eu fun ver o remate da obra, que a obra estaba acabada. Parece ben, está ben. Que a obra estaba acabada. Si está ben ou non é cousa do que certifica a obra. O técnico, que foi o que a certificou. Pero vou facer unha pregunta. Vostede como alcalde supoño que terá acceso aos proxectos, supoño que vostede que lería o proxecto, porque eu antes de que estivera vostede alcalde só tiña vido. Supoño. Vale, supoño que vostede non me faría. E vostede, se ve ese proxecto e vai ali e ve que hai unha cousa totalmente distinta, non dirá, que é algo raro. Non, sacou a foto porque non que... Asústase ao proxecto. Entón está dicindo que só está asustado ao proxecto. Non é que o diga eu. O pero que eu entendo. técnico, A ver, vamos sí. a ver, César, podes dar as voltas que Non estou a voltas. Eu insisto xo mismo, eu non certifico as obras. Entón, se tes calquer dúda, pois... Non hai duda, é un informe. Pois solicito o informe, copia do informe, búscase, dáseche, e punto. Está de acordo comigo que iso non é un parque medioambiental? Eu non digo que non sea o que deixe de ser. Eu digo que se queres o informe, Pero sabe que é un parque que o medioambiental? solicites. No, pero sabe que é un parque medioambiental? Solicita o A ver, eu explico, o parque medioambiental... César, por favor, non estou... fai falta que me expliques o que é un parque medioambiental. Cíñete, por favor, a pregunta. Sí. Eu respondinche, entonces, cíñete a pregunta. Sí, estou entendindo. Mira, o parque medioambiental é un parque no que son de madeira, vale? Teñen unha serie de mesas, de casetas para os pasaros, é dicir, é un parque medioambiental, non un parque infantil. Ese parque que se fixo ali arriba é un parque infantil. A subvención que veu de Europa, de fondos europeos, era para facer un parque medioambiental. Eu entendo que o alcalde, que é o máximo responsable da entidade local, e que agora diga que non é que son os técnicos que teñen que mirar eso, eu creo que o alcalde debería mirar o proxecto e ir ali e dicir, home, isto non é o que... creo que non é. O parque medioambiental non ten moita pinta. Ainda que non seamos expertos en parques infantis. Iso sí, sacamos a foto, poñamos no Facebook, en plan de que estamos aquí supervisando todo. Vale, por eso, gustaríame que se mirara ese informe, se existe, por favor,
que no seguinte pleno que se me dé a copia, que se me conteste, a subvención xa se cobrou, verdade? Non se lograron. Non se cobrou a subvención? No anterior pleno dixes que... No anterior pleno dixes que sí. Vamos a ver, non están cobradas, de feito notificarnos que non tiñan remanente suficiente e que estaban pendientes de remanente. O que se cobrou foi a parte, porque preguntaches por as dúas, o que se cobrou foi a parte que ingresou Santa Comba por os traballos feitos no Faile, incorporou o noso remanente cerca de 20.000 euros. Bueno, expliquei-me mal ou entendímonos mal? Non, normal non dixo vostede que sí que se cobrara. Dixes que... Mas claro, eu non sei se se cobrou, se non se cobrou, creo que... De feito, comunicou a tesorería que se chamou ali e todo, e non tiña remanente, estaban Fixeron a facer a avaliación? Solucionando, que? Fixeron a avaliación pertinente para cobrar a subvención? A documentación está toda entregada. Se fan algunha evaluación, a fan eles... Non, simplemente, tampouco son experto en parques infantis, pero vi moitos, eso non é notable de detectar. Aí eu podo añadir Eso non é notable. hai un informe desfavorable dicindo que non se publica a finalidade do que está no prestado. Non, bueno, pero se vai que me manda unha copia. Eso Bueno, tedes que verlo porque eso, se non cumple, aparte de echar un conseguir mellor a subvención, igual despois nos ponen por última... e ademais revise a súa contestación, vostede mentiu porque dixo que sí, que se cobrara. Gustaría saber se hai algún problema no Noroeste con respecto á obtención do lugar de Rial. No Alto de Rial, onde estreita a estrada, coméntanos que na beira dereita hai un veciño que lle comunicou a vostede que quería ceder terreo para facer un pouco máis ancha a estrada. Creo que é evidente que é moi estreita e hai problemas para que pasen os dous coches. Non se aceptou. Podeme comentar cal é o motivo e que pasa neste tramo? Non che vou dicir que non se aceptara. Non se chegou a consensuar nada do tema. Estás empezando a obra, no momento en que se abra ao 100% e antes de facer as tarefas de asfaltado, mirarase. O problema está que non está contemplado na obra, hai un presupuesto para esa obra, e se fan melloras, hai que mirar se temos capacidade de asumir esa mellora en concreto. Entón, no momento en que se faga, o técnico evaluará e mirarase se somos capaces de asumir esa diferencia para que non pasen cousas como estes 84.000 euros que nos reclaman aquí, de facer aumentos en obras a lo loco e despois ter que asumir os gastos cando non hai financiación por mismo. Nun principio vamos teñirnos o proxecto, según se vai avanzando, se temos capacidade de facer alguna mellora, como hai outras obras que se están facendo, en 13, pois non entendemos moi ben por que... Estou falando, por favor. En 13 non sabemos moi ben por que acaba o asfaltado pois cerca de, non sei, 70-80 metros antes do hormigón, quedando un asfaltado vello en comparación con novo. Estamos estudiando de chegalo hasta adiante, algunhas outras millores que se están mirando de facer na obra de Suegos, unha puntella tamén que está ali que queda, fai un ángulo recto e tamén estamos intentando facer alguna mellora ali, pero son cousas que según vai aparecendo na obra e según teñamos capacidade económica, no caso do Rial, de asumir esas diferencias co proxecto, pois evaluaremos de poder leválas a cabo. Bueno, a miña pregunta referirme de Rial, vale? Vostede falou cun veciño, verdad? Ou non? Falou cun veciño que lle cedía terreo para facer, non sabe quen lle fala? Non sei en concreto de que me falas, pudo ser unha chamada telefónica, non tuve un contacto Non, eu creo que, bueno, non sei. Porque falou, non sei se por teléfono ou en persona, claro, falou... Quero dicir, non teño un compromiso de nadie, si é certo que varias persoas nos pasan en varios sitios, que cando se empeza a obra, pois nos din, oye, aquí porque non faz máis ancho que cedo eu? É ao contrario, aquí que non me toquen na finca porque mine. Normal. Entonces, esos problemas van aparecendo cando se abren as obras e intentaremos ir dándolle salida, repito lo mismo, sempre e cando teñemos capacidade económica para facer esas melloras. Pero se non consta que me comentan que falou con vostede, que se comprometeu a ceder do seu propio terreo para quedar ben, que vostede non o chamou, empezou a obra, e entón está un pouco así como cabreado. Digamos. Bueno, eu preguntaba simplemente. De todos modos, despois, o que se sabe quen é? Non sei. Se non recorda vostede... Non, se me estás dicindo, eu estou che dicindo, se o cabreado me dice a persona que é, pois, oye. Non, quizás se poñera en contactos eso. Respecto, con esto se remata, pasa David, respecto ao pabellón de Lañas, solicitamos un informe no que se especifiquen todas as actividades que se realicen e os pertinentes permisos que hai.
Tamén queremos saber que persoal ten copia das chaves desas instalacións. Tamén informamos da necesidade de arrasar unha goteira que hai na pista destas instalacións, no centro. Podo contestar agora? Bueno, estás me dicindo... No, sí, dame un informe, sí, dame un informe. Será máis argumentado. Ora, David, a rematar. Eu teño varias peticións, unha delas é unha incidencia que se leva máis dunha semana no Concello, que é unha farola que hai en Ceilán, en frente ao estanco, que leva máis dunha semana, os empatadas que vais a ver. Xa se dou parte de incidencias e sigue sen arreglar. Bueno, mirarás, de todos modos, as cousas é que aquí, cando hai unha incidencia deste tipo, toman nota arriba, os electricistas, cada vez que veñen, teñen mirando as averías e van solucionándoas. Non sei onde se gestionou a incidencia. A través da plataforma. Levo máis dunha semana, xa... Pois miraremos. Bueno, tamén me consta que varios veciños puseron en contacto co presidente da Asociación de Veciños para darle as súas queixas sobre o arranxo do camiño que vai de San Mamede a Buxaín, e que o presidente lle fixo chegar as súas queixas, non sei se foi ver o camiño, como quedou. Sí, eu fui ver o camiño xa varias veces. Personalmente, no que eu entendo, parecíame que estaba medianamente rematado. Falei co técnico, me dixo que faltan uns detalles que teñen que ir a acabar de rematar, o camiño ainda non está certificado, non está acabado de facer. Eu fui ver, digo, pasa un caballo, levántase a terra. Cemento pulido nunha curva peligrosa, que se houve algún problema allí naquele lado, hacia Buxaín. Entón, dale unha revisión. Darase unha revisión, de todos modos, eu tampouco non son entendido. Ese proxecto redactou un técnico que ese sí que é entendido, entonces... Non, tampouco son entendido, digo, pasa un caballo por ali, quedan as marcas, levanta a terra. Sí, bueno, acabado de facer. Estamos falando de Zahorra de todos modos, non do entonces... Hai un lado que ten un Sí, hai un tramo de 25 metros que o proxecto contempla un hormigón, que era onde había as lases ali e tal e cual. É dicir, se é polido, o técnico, supoño que no proxecto que se redactou no seu momento, dirá o porqué. Que se pasa un... teñen desconformidade é un punto onde se ten pasado cousas, que si pasa un cabalo e levanta a Zahorra, entendo que será a Zahorra compactada, non sei o tipo de compactación que ten... Se está acabado de facer a xestora, imagínate dentro 6 meses. Sí, pero quero dicir... pasando, trator, está... Estou de acordo. A pista, cando se acabe, ten que ter unha certificación, que hai un técnico que vai certificar, e cando este ben, certificará, e a pista estará ben. Mentras non se remate, non estará certificada. Tampouco non che vou a contar outra película porque é a realidade, ademais estas pistas... As queixas existen, creo que se fixo chegar ao presidente da asociación. Sí, o Manuel díxome que tal, que eu incluso lle dixen, oye, dá unha volta pola pista e coméntame o que sea, dixo, sí, vengo a facer. Eu pasei, el non sei se ao final tamén foi, porque non me fixo unha crítica xusta de decir, mira, esta esquina, isto, non, el díxome que había, dixo, bueno, mirarase, a pista está sin rematar, entendo que cando o técnico a certifique estará rematada. E máis, ese tipo de pistas que son subvencionadas por OHD, deberes a verificar que está ben, quero dicir, non é simplemente o técnico que leva, sino que para certificalas levanta un acta de finalización, se non está ben hai que rectificar. Entón, quero dicir, que no momento en que se acabe que se certifique, a pista vai quedar non só ben para o técnico que leva o proxecto, sino para o OHD tamén, senón non é subvención. Perdonadme, era un inciso porque fui antes a referencia que decía das prisas. É certo que as prisas, esta pista, se se actuara cando hubo tempo no seu momento, cando foi visitada, por o inverno, quedou estancada. Agora, foron rápido. Eu pasei por aí uns atalhos, saquei fotos. É certo que actuaron, falta, non está certificada, non hai o control de calidad feito, non hai a Zahorra ainda, faltan cousas, e sobre todo o que dirían é deixar agora co tempo que se vai pisando, que se vai pisando un pouco para que depois no tramo final, cando mellor o bebe o tempo, que lle boten a capa que realmente debe ter o proxecto e que de perfecto está. Ahora mesmo, eu digo que non está en trámite ainda recollendo por... Non está certificada, non está rematada. Pero iso veo polas prisas que falamos antes. Pero se estuvera rematada e certificada... Non, que non está certificada, pero quero dicir que o outro día, incluso o outro día non enterro ali en San Mamede, cando feitáramos, e eu muchei que pasaron por ali, e que incluso o coche se deixa rodeiras. É certo que está reciente, está ainda sin... Andrés, podense contestar eso?
que pasa coas esas pistas, vas por Lañas, e as obras que fixeron o ano pasado, as do Plan Marco, en Lañas, en 13, míralas tamén. Escoita, vamos a ver. Pena, aquí, claro que todo eso. As obras do Agader, se non te enteras, te o digo. 5 anos de mantenimento ten a empresa que dedica. 5 anos. Entón, tedes a comunicarlo. A que está ao lado do río en 13, Entendes? sin problema. Pero non hai turno de palabra aquí. Perdona. Temos que tocar el turno que me parece, que interrumpimos. Perdona. Estábamos nun debate, César, tranquilo. Pero Non se lle interrompiu. Falou Andrés, pediu palabra a Pena, como se quires ti, non pasa nada. A min te has quitado a palabra. No, a ver, César, a ti quiteiche a palabra, si queres o explicamos outra vez, pero non entramos en debate, porque estábamos nun debate que era obsoleto. Non tiña nada que ver... Obsoleto? Sí, non tiña nada que ver co que estábamos falando. Continúa. Sí, outra que nos fixeron os veciños foi a limpeza das ervas, das beiras rúas, tanto da plaza, nas ruas Castrados e Cinto do Río. Outra, é un tema que hasta me pasou a min, é que se informe dos horarios de atención ao público das diferentes áreas do Concello. Mira, ano pasado cheguei aquí un venres a solicitar un permiso de obras e dime solo de luns a xoves. Vim falar que nos minoriza a lingüística, mira, só atende aquí 2 días, 2 en negré. Entonces, se eu que ainda estou bastante enterado, me pasa isto, non me quero imaginar ben de fora, cando hai que facer as xestións, pois utilizar os Facebook, a web, facer publicacións periódicas, sobre todo cando hai servizos que non atenden no seu horario de lunes a venres, que ten alguna modificación. De todos modos, procuramos incluso cando por cuestións de vacacións, urbanismo non está aberto, publicitamos na página web, no Facebook, advertindo de que tal día non está operativo, pero bueno, seguimos traballando nesa línea. Vale. O último, que veño falando de varios plenos sobre o tema do comedor sobre rodas. Bueno, primeiro falábamos de participar no programa da Xunta, se me contestou de que non se podía porque os vecinos non tiñan microondas, eu repetí no seguinte pleno e dixen que o programa da Xunta proporcionaba microondas, un mes despois agora contestaseme de que, inda que sea un microondas vale, pero que os vecinos da baña non saben utilizar. Entón estáse alargando moito a situación. De feito, neste último hasta se me contesta que o seguimento aos usuarios é feito pola persona que se entrega a comida, son así algún punto que non entendo moi ben. Entón, eu que solicito a Concelleira de Servicios Sociais, se parece ben, facer unha reunión ca traballador social, ca técnico de Servicios Sociais, para valorar os casos, tanto de unha forma máis exhaustiva, que podamos ter unha conversación, porque eu pregunto nun pleno, un mes despois contestas, me volve, se non vamos a ter ese tema, pois, buscando entendernos, que podamos coñecer os casos e valoralos, e así poder escoller cal é o mellor recurso para os vecinos. A ver, o informe que se che presentou non o elaborei eu, Sí, elaborou a nosa titular, un asistente social, que agora non está, pero elaborou Susana. De todas maneiras, eu estuve en contacto con ela, estuvemos falando, e eu, cando de feito, traio tanto o informe como traio tanto de Santar na Casa. Pero sí, como é algo extenso, podemos facer unha reunión, que tamén pode vir, convido a Andrés ou a quen designan do Partido Popular, contando que a nova asistente social, miro máis ou menos, teño que falar con ela, porque ela ten varios días pola mañá atención ao público, cadrar un pouco os horarios, que podamos vir todos, e convocamos unha reunión e tratamos o tema. Creo que é máis fácil que tratalo nun pleno, porque, bueno, podemos dilatar isto moito, entón se vos parece ben, ambos, bueno, un grupo só propuso, se vos parece ben, primeiro falo os horarios de Ana, que ela teña un hueco, e citamos a ambas partes, e eu, e o comentamos. Vale. Por último, solicitamos a copia do novo contrato de licencias. Ben, algo máis? Comentamos que hoxe estuvimos en Santiago, ca sede entidade sanitaria, como me lo indicou, tratando un pouco o tema do pediatra e ao mesmo tempo o tema da comadrona. No tema do pediatra solicitamos de que, bueno, por un lado, que se cubriran as baixas, que se levamos moito tempo peleando por eso, cando o facultativo non está no seu posto de traballo, e por outro lado, mellorar os días de cobertura de pediatría no Centro Médico da Baña. Iso que iban a abrasalo, que nun tempo inicial nos iban dar algunha opción,
incluso en vez de compartir con mazaricos que nos quedan a contramán, porque a veces sucede que un neno pequeno non está o pediatra aquí, tens que levar aos mazaricos, de mazaricos derivan a urgencia, tens que facer kilómetros para atrás, kilómetros para diante, barasan a posibilidade de compartir, en vez de con mazaricos, compartir con Negreira, que quedaría máis próximo ao Concello da Baña. Bueno, diso que iban valorar varias opcións e que non lo comunicarían coa máxima brevedade. Co tema da comadrona nos dicimos de que non entendemos como o Centro Médico da Baña está aberto tan solo por un facultativo, neste caso a comadrona, que é un gasto que estamos soportando do Concello e que desa maneira o ideal sería que houbera incluso un médico de urgencias, a que está o centro médico aberto, un enfermeiro, e que mellor tamén que o pediatra incluso ese día. Quedou tamén o mismo, que vai valorar a problemática, que se podrán en contacto con nós, vamos a esperar un tempo prudencial e senón, volveremos a plantarnos outra vez no hospital e volver a preguntarlle para buscar solucións a estes dos problemas que ahora mismo temos no Centro Médico da Baña. Si non tenes nada máis que comentar... O servicio de pediatría non está funcionando. Sí, está funcionando, pero o problema que temos é cando hai as baixas que non se cumplen. E despois... Xa te explico, bueno. Xa, estou de acordo, pero que o solucionen. Nos, cada un ten que asumir a súa área, neste caso. Nós non podemos seguir pediatra, pois cando colle 15 días de vacacións o pediatra ou colle unha baixa de 2 meses ou o que sea. Do mesmo tempo sería fantástico ter no Concello da Baña pediatra todos os días. As peticións hai que facelas e a solución non a temos nós, pero eles sí que teñen que buscar... Son que le dan a gerencia, son que... Exactamente. Entonces, o que nos comente, pois seguiremos informando sobre este tema. Bueno, pois, damos por finalizada o pleno.